12:28 minutos. Imaxes en directo do Olímpico de Badalona. Señoras e señores, un saúdo e moi bons días. Última xornada da primeira volta. Día suliñado en vermello na historia recente do baloncesto galego, porque case 20 anos despois Galicia pode volver ter representante nunha edición da Copa do Rei. Bluesense Monbus está a un paso. Ten 9 victorias, cunha máis. Coa de hoxe estaría clasificado matemáticamente para disputar a Copa dentro dun mes en Vitoria. Se gaña, xa saben, a Copa. Juventud, o rival, ten opcións? Non ten ninguna opción de Copa. Suma 7 triunfos, 2 menos que o conxunto galego, e sin algún lado se están a mostrar fortes esta temporada e cando xogan como local. Dos 8 partidos que disputaron aquí esta campaña, gañaron 6. Só Barça e Valladolid levaron os puntos deste Olímpico de Badalona. Así que quen crea que isto de meterse na Copa, de gañar aquí esta mañá vai ser doado, pois que se vaya esquecendo. No resto de contas de cara a Copa, que pasaría se perde Bluesense Monbus? Bueno, pois imos coas contas. Como se clasifican as 8 primeiros, o oitavo agora mesmo é o cadro galego, noveno Estudiantes, décimo Unicaja, cun triunfo menos. Pois bueno, se perde Bluesense e gaña Estudiantes enfrontase ao Barcelona, pois entraría Estudiantes. Se perde Estudiantes, pero gaña Unicaja, atención, o básquet a verás. Estamos falando sempre, se perde Bluesense Monbus. Pois se gaña Unicaja e perde Estudiantes, hai 13 puntos de diferenza entre Unicaja e Bluesense. Así que, polo que perda Bluesense e polo que gaña Unicaja, non deben pasar deses 13 puntos para que se segan a clasificar os galegos e disputen a Copa. Estas situacións serían os normais, serían as situacións normais para moverse. Logo habría outras rocambolescas, como que Estudiantes lle gañase o Barcelona por 47 puntos de distancia e dixera fora o Barça, que entre a victoria de Unicaja e a de Estudiantes se hubiera 30 e tantos puntos e acabarán quedando fora pois os estudiantís. Pero bueno, xa digo que son cousas realmente rocambolescas. As contas que hai que facer foron as primeiras. Se gaña Bluesense Monbus estará dentro, e se perde e gaña Estudiantes quedaráse fora. Se perde e gaña Unicaja por 13 puntos aí no basqueta verás, serían os malagueños os que se meterían na disputa da Copa do Rei. En calquera caso, que nos agarde unha mañá de emocións fortes, de motivación e de ambicións. Manel Sánchez, exxogador de baloncesto, adestrador e comentarista da Televisión de Galicia. Moi bons días. Hola, bo día. Eu creo que dos primeiros apuntes ou dos primeiros aspectos nos que nos temos que fixar é o aspecto mental. Primeira clave para Bluesense Monbus, esa motivación, que non sexa excesiva, que saiban controlala, que non atenace, nin tampouco que sobredispare as gañas de facelo ben, non? Sí, é fundamental. Motivación extra, pero con control. Non pode xogar un partido descontrolado. De todos os xeitos, imagínome que o seu adestrador incidiría moito nesta cuestión. Un adestrador que prepara moi ben os partidos e psicolóxicamente terá moi preparados os xogadores para que non se extra motiven. Ti que te biches en situacións como esta, a un xogador nestes momentos, que se lle pasa pola cabeza? Como trata de frear toda esa euforia ou desa motivación? Pero creo que non pensa moito en eso. O que pensa é no partido. Propiamente no partido que descomence rapidamente, empezar a xogar e logo non pensar en outras cousas, simplemente intentar, neste caso, gañar o partido, que é o primeiramente que ten aí no seu chan. Xogar e, sobre todo, gañar. Bueno, pois o aspecto mental será primeiras das claves. Outra, dicíanos no corpo técnico de Bluesense Monbus, será a defensa. A defensa, como sempre, clave no conxunto de Moncho Fernández. No venres estivemos con dos axudantes de Moncho, con Gonzalo Rodríguez, que nos falaba de como ataca a Juventud e insistía no bloqueo directo e en 3 xogadas que eles consideran fundamentais. Pizarra man, así nos la describía Gonzalo Rodríguez. O obxectivo é gañar por primeira vez a Peña en Badalona. Equipo rápido, con ritmo e con 3 situacións clave que nos detalla Gonzalo Rodríguez, adestrador axudante de Bluesense Monbus. A primeira para Corey Fisher. Corey Fisher, que conduce o balón en transición e normalmente o segundo pívot chega a poñer un bloqueo directo. E entonces ele aproveita estas situacións pois para tirar. A segunda para Quezada. Para que lle chegue o balón a él e despois dun bloqueo entre pivots xogar un bloqueo directo e ao final pois é unha situación na que Quesada pode penetrar ou tirar. E a terceira na procura de Enjambe. Utilizan
este bloqueo, un pase ao pivote aquí arriba para que este xogador salga a tirar. Nuns minutos veremos a resposta de Blucens Monbus. Da súa efectividade dependerá a presenza na Copa. Bueno, pois como ven as dúas primeiras xogadas de pizarra, falamos de bloqueos directos, de bloqueos arriba. Aí parece que por aí circula moita das posibilidades, non só con Cory Fisher, con Quezada, senón tamén con Albert Olivé, outro base. Atención aos xogos dos bases, porque, como digo, como salientaba tamén Moncho Fernández durante toda a semana, son clave na súa aportación para a racha e para a xeira de Juventud de Badalona. E en ataque, dicía o adestrador dos galegos durante toda esta semana que hai que ser fiéis o que se está facendo. Bueno, o que se está facendo que moito é ben, porque a verdade é que está todo moi repartido, non? Sería moi interesante que comezara o partido con certa fluidez, pero os galegos e non tanto con certa facilidade para soltarse tamén, non? Sí, a verdade é que é un partido complicado, nada doado para Obradoiro. A verdade é que Obra xogas aquí moito, pero non ten nada que xugar con ningún tipo de dúbida. Ten que xugar como normalmente está a xugar e, sobre todo, depender moito da súa defensa. Creo que é unha das defensas millores do campeonato e, debido a isto, pode ter moitas opcións neste partido. E en ataque aí vemos a Rafa Luz, antes viamos a Meisley. Por onde pode ter vantaxe Obradoiro fronte a Juventud? Para mí, eu creo que ten bastante mellor xogo interior. Juventud non é un equipo que se precie moito de seu xogo interior, senón que exteriormente sí que é un bo equipo, fan moitos tiros exteriores, moitas tripas, e dependendo de se xoga na casa ou xoga fora, pois tamén varía bastante a porcentaxe. Daí que estas dúas xogadas que antes explicaba pois Gonzalo, de bloqueo e continuación, é complicado defender, son xogadores que se lle pasas de cuarto home e tal, tiran e se non penetran moi ben, pero de verdad que eu incidiría que o Obradoiro ten que, pois non sei, equilibrar moito o seu xogo, pero sobre todo incidir moito no xogo interior. Bueno, pois presentado xa Blucens Monbus, presentación agora de Fiat Juventud. Aí está Moses Jambe, o tirador. Un segundo, un último apunte e estamos xa buscando billete para a disputa da Copa. Bueno, pois apuntámonos Manuel Sánchez, o noso comentarista, que no xogo interior pode ter vantaxe Blucens Monbus. E eu vendo as estadísticas, aí lóxicamente un ten que falar de Livon Kendall, xogador sempre referencia, sobre todo esta temporada en Blucens Monbus. Xa no último treito da campaña anterior, aí hai que tamén falar de Oriol Junyen. E logo, volvendo un pouco a referencia do ano pasado e a esta, para entender esta evolución de Blucens Monbus e de estar falando agora mesmo de Copa do Rei, a mí gustaríame salientar un dato que tivemos acceso entre semana, que a progresión de Andrés, Corbacho, Kendall e Oriol, que se o fixeron moi ben o ano pasado, foron peza básica, e vemos a Oriol. Pois ben, entre os 4 melloraron as súas estadísticas de forma que aportan 15 puntos máis entre os 4, dos que aportaban 15 puntos máis por partido e case 20 de valoración. É dicir, se xa o facían ben, a verdade é que o están facendo impresionante. Non se pode entender esta primeira volta sen a aportación destes 4, verdad, Manel? Sí, a verdade é que non só a aportación destes 4, pero sí que é importantísimo e fundamental, porque son 4 piares sobre o que se basea moito o xogo de Obradoiro, pero tamén as rotacións, que está a xogar moitísimo, con moitas rotacións, ademais que lle están dando un xogo moi dinámico e está a aportar moitísimo. As rotacións nos equipos, agora que se leva moito, con moita rotación, é importantísimo. Neste caso, o Obradoiro pois está a contar con xogadores que lle están a dar moita valoración ao seu equipo. Víamos antes os colexiados que van ser Conde, Bultó e David Soto, e falando de rotación, se vendo que se empregan xogadores nesta Liga Endesa, e o cuarto que máis rota, que máis distribúe minutos, que máis emprega este Blucens Monbus. Os 3 equipos que están por diante del nese ranking de reparto de minutos, estamos falando de equipos de grandes presupostos, equipos de Euroliga. Eso quere dicir que, a pesar de contar con pouco orzamento, Manel, eu a lectura que fago esa, ten un conxunto o suficientemente compensado para que se poida repartir entre todos e non se resinta en exceso. É importantísimo, sobre todo para o labor do seu adestrador. Quere dicir que adestrar con este equipo é un adestramento super equilibrado en que todo o mundo conta. Isto fai que os equipos xoguen como se dice normalmente, que xoguen como adestre, os adestramentos son bons e ademais a maiores pois aportan moitísimo o seu equipo. O adestrador pode contar con moitos xogadores e estes xogadores, ademais de contar para o adestrador, aporta tamén o equipo. Venimos con quintetos xa confirmados por parte de Fiat Juventud. Sairá na dirección Cory Fisher. Aí está o base do Bronx, o sobrinho dun dos capos máis importantes da historia dos Estados Unidos. Claro que sí, que sigue ainda vivo en cadea perpetua.
Xunto al estará como escolta Quezada, sairán Pere Tomás e Barrera, que asinou contrato profesional esta semana con Juventud, e como grande estará Tony Gaffney. Gaffney é un 2-0-3. Atención ao equipo que saca Juventud, un equipo moi móvil, moi rápido, se cadra non tan alto, non están nin Sabané, nin sobre todo Kuzmic, pero bueno, un equipo que parece que quere correr. Por parte de Bluesens Monbus, sairán de inicio Andrés Rodríguez, Corbacho, Pumprala, Kendall e Oriol Junyen. É o quinteto do que está tirando Moncho nas últimas jornadas. Quinteto, por outra banda, que está ofrecendo un resultado magnífico. Logo, ademais, a aportación de Maisley, bueno, que ti dicías, dos que saen, de Hamel, bueno, pouco sendo fiel o que está facendo Bluesens Monbus nas últimas datas. Sí, o estilo, vamos, é clarísimo, o estilo de Juventud, un estilo moi dinámico, moi rápido, de xogar moito en transición, e o Obradoiro terá que estar moi atento a este tipo de xogo, intentar por todos os medios ao principio, pois que non deixalo xogar, intentar marcar o seu ritmo, a partir de aí, pois incido, sobre todo xogar interior para castigar os xogadores interiores, algún outro que non é moi interior, pero a partir de aí, pois poder equilibrar o xogo exterior-interior. E aí está Corey Fisher, como lles dicía, Juventud na casa, 8 partidos, 6 victorias. Nesas 6 victorias, importancia para Corey Fisher, sempre anotando máis de 10 puntos como local. Corey Fisher é un xogador que está entre os 10 millores anotadores da Liga ACB, íntimo amigo de Robbie Hamel. Coincidiron como rivais na universidade e logo foron colegas na selección universitaria. Dicíanos onte Hamel, e así o emitimos un dos telexornais da Galega, que curioso de Fisher, que é máis coñecido por ser sobrinho do seu tío, do gánster, que como xogador de baloncesto. En fin, que parece que hai algún tipo de problemas. Veremos se afecta o quinteto co que sae Fiat Juventud. O que lles comentaba de Quezada, Fisher, Gaffney, Pere Tomás e Barrera. En principio saltará Gaffney por ese primeiro balón xunto a Livon Kendall. Ese primeiro balón toca Kendall e é para Fisher. Move Fiat Juventud. Primeiro balón para Fisher, a penetración de Fisher. Aro pasado chegou para poñela chapa Kendall. Pumprala. Aí está Pumprala emparellado con Quezada. Aí pode ter vantaxe Pumprala. O lanzamento de Pumprala busca o tabuleiro, canasta de Pumprala. Moi ben lido, moi ben xugado. Ademais ten moitísima ventaxa de superioridade física e tenlle que postar moitas veces recuar e xogar como xugou neste caso. Aí está Corey Fisher metendo para Gaffney. Gaffney aí forzando ante Oriol o lanzamento, a suspensión, anotou a canasta Tony Gaffney. Un xogador que sempre destacou na súa carreira como defensor, como taponeador. Foi, bueno, xogador defensivo do ano en varios momentos da súa carreira universitaria. E mesmo foi máximo taponeador a temporada anterior en Alemanha. Fallou Oriol Junyen, que pedía falta. Balón para Quezada, emparellado con Corbacho. Primeiro minuto, gastado xa no Olímpico de Badalona. O balón para ese lanzamento que non entra. Oye, o rebote acaba sacando ese balón. E a canastra de 3, primeira tripla de Fiat Juventud. Anotou esa primeira tripla Barrera. Sí, pero é importante non dar segundas opcións neste caso, asegurar o rebote defensivo, neste caso que non podan volver xugar segundas opcións, como foi este caso para unha tripla de Juventud. Corbacho para Oriol, mete para Kendall, lanzamento de Kendall, non entra. Fallou canastra fácil Livon Kendall. Buscará venga aí a vantaxe Bluesens Monbus. Balón para Fisher, buscando bloqueo arriba Fisher. Aí na defensa Andrés Rodríguez, fundamental o traballo dos bases a nivel defensivo, aí no traballo sobre Corey Fisher e Albert Olivé. Sí, vai ser moi importante, non só o traballo dos xogadores de un contra un, sino tamén como poden defender o bloqueo a continuación. Bueno, pues estaba Kuzmic aí preparado para entrar, ao final entrou Kuzmic, opta agora Salva Maldonado, adestrador de Juventud, por un quinteto algo máis alto. O cambio de Fisher, balón comprometido para Tony Gaffney. Gaffney fronta a Kendall, aí está Gaffney, o lanzamento, non entra ese rebote para Andrés Rodríguez. Vai ser un duelo bonito ese Kendall-Gaffney. Andrés, o bloqueo de Oriol. Balón para Kendall. O corte de Pumprala. Aí está Pumprala. Pumprala buscando a súa maior mobilidade, saca un gancho que non entra, rebotea Kuzmic para Juventud. 5-2 Fiat Juventud. Os problemas para Quezada. Movendo para Corey Fisher. O bloqueo de Gaffney. Aí está o 2 para 2. Gaffney saca de novo para Fisher. O lanzamento que vale 3. Tripla de Corey Fisher. Segunda tripla de Juventud. Máis 6. 8-2. Desespérase no banco dos galegos Moncho Fernández. Non están a defender mal o bloqueo a continuación. Están a apretar 2 contra 1 e logo asusta moi ben a continuación. Que pasa que, bueno, neste caso, pois Gaffney xogou un bote extra, dividiu e doblou con
con Fischer. Acabou comendo ese balón Andrés, saca para Oriol. Ollo 9 segundos de posesión, Oriol marca xogada desde o banco, man a testa Moncho Fernández. Balón para Andrés, vai de sacar a primeira falta Cory Fischer. Sí, que vai ser tamén importante que lle poda atacar, xogar un contra un para castigar un pouco este tipo de xogador que é moi anotador e que ten moito ritmo. Castigando un pouquiño que teña que defender ou incluso cargar un pouquiño con faltas, vai mermar a súa capacidade de dirección e de anotación. Balón de Corbacho para Andrés. Ahí está o carte de Corbacho, balón para Corbacho, bloqueo de Kendall, o lanzamento de Corbacho, demasiado longo, rebote para Pumprala. Primeiro rebote ofensivo, Pavel Pumprala. Marca xogada de arriba, Andrés Rodríguez, balón para Oriol. Pumprala, Andrés Rodríguez. Ahí defendido por Cory Fischer, acaba sacando para Corbacho e vai outra tripla, que boa canastra de Corbacho. Canastra de Corbacho, mirada silenciosa e esa casi imperturbable de Salva Maldonado. Primeira tripla do caroneiro da ACB. Moi ben o movimento, incido que quere salir por un lado, con bloqueo por outro lado, e se non saes pegado ás súas costas é moi complicado que Corbacho falle ese tipo de tiro, ten unha grande porcentaxe. Ahí está Quesada con Pumprala, deixa para Gaffney. Gaffney aí forzando a Kendall, mete a man Kendall a piques de recuperar Blue Saints Monbus, o lanzamento de Quesada, quedaban 5 segundos. Balón para Oriol, corre Andrés, balón de Andrés para Kendall, para baixo. Canastra de Livon Kendall, parcial de 5-0 de Blue Saints Monbus. Moi ben xogado, aproveitando os seus opción, neste caso rebotear e salir a contra moi ben levada, ademais correndo por un carril de aleiro, correndo Kendall, é moi ben rematada. Correndo sempre que se poida. Esa é a máxima, falta agora de Andrés Rodríguez aí na defensa de Cory Fischer. Unha falta para Cory Fischer, unha falta para Andrés Rodríguez. Máximo asistente desta Liga Endesa Andrés. Segundo nesa estadística a nivel xeral, Blue Saints Monbus. Gaffney, balón para Cory Fischer, balón de Fischer, o vendo por fora, o conxunto verde-negro, o lanzamento de Quesada, o balón que non entra, acaba tocando Oriol aí ante Kuzmic, saca Kuzmic, a tripla que boa de Fischer, tripla de Fischer, segunda tripla de Cory Fischer, terceira de Juventud. Ademais, dúas triplas semellantes, non? Despois dunha segunda opción de rebotar que aí estivo pouco despistado o equipo que salía a contra e non pode recuperar. Pero bueno, a defensa, a verdade, que de obra está moi grande, a un nivel grandísimo. Oriol para Corbacho, vai resposta de Corbacho, balón que non entra, toca Kendall, será para Blue Saints, indican os colexiados, creo que foi Gaffney o último en tocar. Ollo a Juventud, tíranse 24 triplas de media por partido, e na casa ofrecen un rendemento dun 37%. Fora baixan o 27, pero na casa un 37. Ese é o problema, que tiran moito, e se ten unha boa porcentaxe, que ademais de darlle moitísima moral, é difícil, unha tarefa bastante complicada de poder defender. Balón para Corbacho, e vai outra tripla de Corbacho, agora sí, responde de novo Corbacho. Se queren triplas, que chamen a Corbacho. 6 puntos para Alberto Corbacho, dúas triplas de Blue Saints Monbus. 3 de 4, leva o momento Fiat Juventud. Cory Fischer, aí tratando sempre de meter a man abaixo Andrés. Balón para Gaffney. Mani Quesada metiendo para Pere Tomás que trata de levantala, e a falta vai ser para Kendall. Recoñece Kendall, estaban Kendall e Corbacho, e a falta vai ser para Livon Kendall, será a primeira. Na liña de persoal, Pere Tomás. 82% de efectividade desde a liña de persoal Fiat Juventud. O cuarto equipo máis solvente da Liga neste aspecto. Falla o primeiro Tomás. Segundo tiro libre para Tomás. De momento 11-10. Ves nervioso, Manela, Blue Saints Monbus? No, está a xugar un partido moi tranquilo, levando moi ben o ritmo, está a defender francamente ben. E o partido, vamos, está de momento mira. así, moi ben. Mira que pasa de Andrés para Pumprala, pudo haber falta, e aí está no palmeo Oriol. Canasta de Oriol Yungen. Ponse por riba no marcador Blue Saints Monbus. É que unha máxima que sempre se din os adestradores, tratan de que Juventud non corra, non xogue moita transición, pero iso non impide que o seu propio equipo poda correr. Eso é interesantísimo. Balón para Fischer, Fischer mete dentro para Kuzmic, o gancho de Kuzmic ante Oriol, canastra de Kuzmic. Aí Kuzmic se recibe, aí ten perigo. Sí, sobre todo se recibe tan preto do aro. Son 2-14. Aí ten que empuxar un pouquiño, tratar de anticipar 3/4 ou poñerse por diante, é complicado. Vai haber falta persoal. Veremos se de
de Tomás. Si de Tomás sería Primeira. Sí, Pere Tomás, Primeira. Moverá de fondo. Oriol Junyen para Blues Saints Monbus. Apenas 4 minutos para conclusión do primeiro cuarto. Saca para Andrés. Andrés para Corbacho. Lanzamento de 3 de Corbacho. A pelota que non quere ese rebote. Tocou Oriol. Capturou Corey Fisher. Sube bola Corey Fisher. Observen o bloqueo arriba sempre de Kuzmic. Queda liberado Fisher o lanzamento. Agora non entra ese rebote para Corbacho. Como buscan sempre unha e outra vez ese bloqueo frontal. Balón para Corbacho. Corbacho con Quezada. Piques de perder. Balón para Kendall. Kendall con Gaffney. Púmprala. Kendall. Inicia a xogada Blues Saints Monbus. Sube Oriol. Aí ven o corte de Andrés. Atención ao movimento de Corbacho. O lanzamento de Corbacho. Tripla de Corbacho. 3 de 5 para Corbacho. Gran noticia en este primeiro cuarto. Está funcionando o pulso de Corbacho. Moi ben as saídas do bloqueo a continuación. Moi ben as saídas del lado contrario. Ademais meteu as 3 iguales. Se non chegas pegadiño a él, van ter moitos problemas, Juventud. O bloqueo a continuación. Pick and pop. Abriuse Gaffney e anotou Tony Gaffney. Sei que este é un xogador non atípico, é un alero moi grande que pode xogar tamén de 4. Nestes casos participa no bloqueo a continuación e a continuación deste xogador é moi aberta. Quedou librado agora Kendall, anotou Livon Kendall. Protestaba Gaffney, canastra de Livon Kendall. De momento Blues Saints Monbus aí manténdose no partido cos 9 puntos de Corbacho. Tempo morto na cancha. E bueno, creo que a primeira boa noticia para todos é ver que os xogadores están centrados, que non acusan ese exceso de ansiedade, de motivación, que souberon lelo o partido como teñen que lelo, e que están xogando, bueno, como se fose un partido máis. Están xogando o que se dice cómodos, tranquilos e cómodos. Vese no resultado, ¿no? Que están en partido, están levando moi ben o seu ritmo, defendendo francamente ben as transición de Juventud. Ademais, unha cosa importante, que están a correr. Están correndo un equipo que é moi rápido. Eso quere dicir que están moi concentrados no seu xogo e que lle permite a súa defensa poder meter canastas doadas. Falaba Manuel Sánchez, o noso comentarista, de que é un equipo moi rápido Juventud. Bueno, Juventud está acreditando unhas medias pois ao redor das 74 posesións por partido fronte a 70 de Blues Saints Monbus. E o segundo equipo pois que máis ritmo ofrece nos seus partidos, Fiat Juventud, con xente como Oliver, como Fischer, como Quezada. Son moi dinámicos, moi rápidos, sobre todo os exteriores, mesmo Gaffney, cando falamos de xogo interior. E logo Blues Saints Monbus, que opta por un xogo algo máis pausado, máis mascado, máis traballado. Pero bueno, efectivo tamén, porque recibe moi poucos puntos por posesión en comparación con Juventud, por exemplo. Así que todo que sexa un ritmo máis controlado, na teoría, favorece o cadro galego. De logo que sí. Ademais, ten a maiores pois a súa defensa. A defensa de Obradoiro. Eu sempre dixen que é unha das mellores defensas, se non a mellor do campeonato. Entrou Albert Ventura en Fiat Juventud. Entrou tamén, aí o vemos con problemas Nacho Llobet para controlar ese balón. A presión de Blues Saints Monbus, aí estaban Kendall y Andrés Rodríguez. Aí está Andrés. 6,5 puntos por partido, 6,4 asistencias esta campaña, para un total de 11,8 de valoración. Se nos comentara aí tempo Moncho Fernández que por onde pasa Andrés acaba sendo máximo asistente, que xa o fixera en Polonia, por exemplo, e que estaba seguro que ia conseguir tamén aquí na Liga Endesa. Está a xogar ademais a un ritmo, a un nivel elevadísimo. Están corrixindo o reloxo, se o vían vostedes na parte inferior no reloxo da retransmisión, e tamén o ven agora a 2.49, ten que colocarse. Balón de Llobet, recibe Corey Fisher. Fisher con Tomás. Tomás pedía Albert Ventura, aí está Tomás. Tomás que forza, ese balón vai ser para Púmprala. Aí na loita con Livon Kendall. Andrés, 2 arriba Blues Saints Monbus. De momento cumprindo no seu papel Blues Saints Monbus. Está gañando Oriol Junyen. Entrou en cancha tamén Sabané, emparellado con Oriol. Oriol, o bloqueo de Kendall, balón para Kendall. Kendall que busca a Corbacho. Corbacho con Ventura, ahí está Corbacho, hay bombiña, bomba de Corbacho. 2 para Corbacho, 11 puntos de Corbacho. A mellor resposta, un cambio, estaba a notar con moitísima facilidade, cambiaron a Quezada por este xogador por Ventura, e a primeira que lle dan, pois já meten a súa barba. Ademais, un tiro que non está acostumado a hacer, pero que moi ben. Aí está Sabané con Kendall, la pelota que non quere, rebote para Púmprala. Levou o golpe Pere Tomás, balón para Andrés Rodríguez. Pide dentro Kendall. Ahí está Kendall emparellado con Nacho Llobet. Púmprala, Kendall. O bloqueo de Oriol. Ahí está Oriol. Andrés, 7 segundos, balón para Corbacho. Ahí está Corbacho. Corbacho, dobra perfecto, lanzamiento de Oriol.
Bonita xogada, asistencia Corbacho, canastra Oriol Junyen. E ben, porque ese tipo de xogo de Alberto Corbacho dalle moitos puntos ao seu equipo. No momento que non só tira, sino que vai para dentro, divide, saca algún tipo de axuda, ocorre o que pasa neste caso. Oriol abriu, son tiro de 3-4 metros que ten moi a man. Balón de Corey Fisher. Ahí está Fisher, como se coló ahí entre Kendall y Andrés. Asiste para Sabané, a ver si levanta, saca Sabané, Pere Tomás. A finta o lanzamento de Pere Tomás que non acababa posesión. Rebote para Kendall. Grande defensa de... Ahí está Andrés, atención, rápido ahí a Blue Saints Monbus. Púmprala que non, pero aí está Púmprala. Recollendo Púmprala. Trata de correr en canto pode Blue Saints Monbus. Sí, pero froito dunha grandísima defensa. Ten moitos atrancos Juventud para poder facer un tiro. Ahí vai a tripla de Corbacho, tripla de Corbacho. 14 puntazos para Corbacho no primeiro cuarto. A máquina do SAR que está funcionando. O Canoneiro está en racha 4 de 7 para Corbacho. Tempo morto de Salva Maldonado. Juventud ten un problema. É que se chama Corbacho. Bueno, non só ese problema, o problema é añadido, pero Corbacho está a un grandísimo nivel, ademais está a xugar un partido completísimo, non só tirando, que está con unha porcentaxe interesante, ademais creando moitos ocos e moitos espacios, sino que está, no momento que sale moi ben defendido, tirando o balón a Chan, sacando esa axuda dos interiores de Juventud para poder doblar os pivos e poder facer puntos como están a facer. Bueno, pues facendo méritos Corbacho para acabar este primeiro cuarto por riba dos 20 de valoración. Sería desde logo espectacular para Alberto Corbacho. E esta xogada, como remonta, como ven cortando, remonta e tira aí, cara adentro. Fai unha xogada moi parecida a Basileyadis en Bilbao, sempre buscando a penetración. Parece que vais a ir para tirar, pero ao final acaba meténdose buscando unha penetración. Imos ver, eu sempre dixen, si Alberto Corbacho este tipo de xogo fai sempre é un xogador de selección, porque ten unha man impresionante, unha porcentaxe impresionante, pero lle falta quizá tamén eso que chamamos que chore un pouco, porque lle fan moitas faltas e moitas non llas pitan, pero no momento que pode xogar que sale moi defendido, que a xente pega das costas, que tira o balón a Xan e a partir de aí busca ventaxas, sería un xogador de un nivel moito máis do que ten agora, que elevadísimo. E o quinto equipo que menos faltas lle pitan, Blue Saints Monbus. Balón de Barrera para Nacho Llobet. Máxima diferencia para Blue Saints Monbus, 9 arriba. Ahí está Jambe. Jambe que entra no partido, deixa para Sabané. Sabané que remonta, pero defende ben Oriol. Oriol subindo bola para Blue Saints Monbus. En 15 puntos está aí abaixo. Fiat Juventud. Pide calma desde o lado, aí ven, desde o banco Moncho Fernández. Recibe Púmprala, Rafa Luz. Primeira aparición no partido de Rafa Luz. Corbacho tamén entrou Hamel. Balón dentro para Oriol. Oriol fronte a Sabané. Ahí va a percutir Oriol. Oriol, o lanzamento de Oriol. La pelota que non entra. No rebote estaba Rafa Luz. Y esto que acaba o primeiro cuarto. Reacción magnífica de Blue Saints Monbus. 15-24, máis 9 para os galegos. Bueno, pues de momento a causa marcha de maravilla, 24 máis 9 para Blue Saints Monbus. No resto de canchas que nos interesan, pois Unicaja está gañando ya nos últimos segundos do primeiro cuarto a Cajasol, 19-14. E Estudiantes está gañando tamén nos últimos segundos do primeiro cuarto a Barça por 18-14. Es decir, bueno, en condición de que perder a Blue Saints Monbus serían resultados lógicamente catastróficos. Pero como Blue Saints Monbus está funcionando y está gañando, a verdade é que en este momento pouco nos interesa. O que nos interesa é que isto siga así, que Corbacho siga enchufando 14 puntos Corbacho, 4 Oriol, 4 Kendall, 2 para Púmprala e 4 asistencias para Andrés Rodríguez. 5 rebotes para Púmprala. Es decir, están concentradísimos, están todos aportando e a un nivel fantástico. Ademais a posta en escena ideal, a que o adestrador quere, non? Metidos en partido moi concentrados, están a xogar un grandísimo baloncesto, un nivel ademais individualmente moi grande. Pois hai falta de Barrera, comezou este segundo cuarto. Blue Saints Monbus con Rafa Luz, con Corbacho, vemos a Hamel, vemos a Oriol e o quinto é Púmprala. Sí. A mí o que me extraña un pouquiño os minutos, non, que ten Corbacho. Mellor darlle un pouco de descanso pode ir ben. Balón para Rafa Luz. Luz para Corbacho, e ve outra tripla de Corbacho que non, rebote para Oriol. Oriol que pelea, toca Jambe, a piques aí de Barrelo Hamel e hai falta de Hamel. Falta de Robbie Hamel. Primeira para Hamel.
Importante tamén que Hamel siga ofrecendo as prestacións que está mantendo nos últimos partidos. Non, pero aí se ve o grado de concentración e de como teñen, de como están motivados, non? Hai xente, 2 xogadores de ahora polo chan, por unha, quere decir que o equipo está super concentrado e tamén motivado. Mira, pois si antes o dicías, descanso para Corbacho, entrou Bendiguar. Balón para Barrera, o corte de Jambe. Se arriba Nacho Llobet, defendido por Robbie Hamel. Balón para Jambe. Ahí está o estadounidense con pasaporte congoleño. Balón para Albert Olivé. Atención a prestación de Olivé. Olivé, saca Olivé. Balón para Llobet. Llobet para Sabané. Sabané a pinta. Fantástico movimiento de Sabané ahí en Toriol. Anotó Sabané. Grande movimento, pero sobre todo moi ben a defensa de Obras sobre o bloqueo continuación frontal. Fan 2 contra 1 e moi ben logo os axustes e as axudas do lado contrario. Corríxeme se me equivoco, Manel, pero que decíamos na previa, coa pizarra de Gonzalo, hai traballo sobre ese bloqueo frontal de Juventud, Moito traballo. Na defensa de Bluesense. Xa estaba a facer este tipo de defensa que dá moi bons resultados porque retardan moito a posta en escena do balón de que chega as mans dos xogadores que quedan liberados e moi ben as axudas do lado contrario dos defensores de Obradoiro. Balón para Llobet, Jambe. O lanzamento de 3 de Jambe, canastra de Moses de Jambe. O defensor pegado anotó Jambe. Primeira tripla deste segundo cuarto para Fiat Juventud. Anotou 3 no primeiro. Oriol para Pumprala. Rafa Luz. O corte de Hamel. Atención, balón para Hamel. Hamel ahí con Nacho Llobet. Ahí está Hamel. Puede haber falta. Marca xogada, man a cabeza Rafa Luz. Bloquea Oriol. Ahí está o lanzamento de 3 de Rafa Luz. O balón que non. Salta Oriol. Está facendo un traxe na zona Oriol a Fiat Juventud. Hamel. Está a conseguir moito rebote ofensivo porque é un xogador grande, con moito volume, con moito peso. Está defendido por un xogador como Sabané, que é máis lixeriño, máis rápido, pero moito máis lixeriño. Aí está o 2 para 2, o lanzamento de Hamel. Canastra de Robbie Hamel. Moi ben, moi ben. Isto fai moi ben este xogador. Con finta, desplazamento, saída aberta, con tiro, fai moi ben. 20-28, 8 arriba o conxunto galego. Balón para Barrera. Barrera para Nacho Llobet. Ahí está, diante del Hamel, o lanzamento de Hamel, o lanzamento de Hambe que no entra, reboteou Bendiguar. El Hambe, xogador que pasou, entre outros equipos, por Ourense. Balón de Rafa Luz para Diguar. Ofrece bloqueo Hamel. Ahí está Diguar. Oye con esa man de Nacho Llobet. Balón para Hamel. Hamel, suspensión de Hamel. La pelota que non entra. Balón para Diguar y hay falta de Sabané. Pois fíxate, 6 rebotes en ataque leva Bluesense Monbus. Esas 2 últimas accións, 2 rebotes ofensivos dos xogadores de Diguar neste caso, outro de Oriol, están a cargar moi ben o rebote ofensivo, están a conseguir moito rebote ofensivo. Descanso para Oriol Junyen, xa lles dicía que lles estaban facendo, bueno, un traxe a Fiat Juventud. Descanso para Oriol, entrou Salah Maisley, o lanzamento e a canastra de Bluesense Monbus, anota Diguar. Anotou Ben Diguar, tripla para Diguar. O que decíamos das rotacións, que están a aportar todos, con lo cual non se nota moito. Nivel fantástico. Este é o nivel que te indica. Mira esa recuperación aí de Ben Diguar. Aí está Diguar, asiste para Pumprala para Rafa Luz. Opta por xerar o xogo Rafa Luz. Menos de 7 minutos pro intermedio, 11 arriba, máxima diferenza do partido para Bluesense. Balón para Pumprala, saca Pumprala para Maisley. Aí vai a tripla de Maisley que non entra, acaba tocando Diguar. Lástima porque xa tiña o rebote Pumprala. E mira que bronca lle acaba de caer de Pumprala a Maisley e de Moncho a Pumprala. É que unha mágoa, porque tiña ventaxa si a continuación do bloqueo de Maisley ao seu xogador fora hacia dentro, diagonal directo ao aro. Abriuse a ventaxa que tiña, pois a convertiu unha desventaxa. Balón para Albert Olivé. 20-31. Parcial de 5-7 ata o momento neste segundo cuarto. Tony Gaffney. Volveu Gaffney a pista. Ahí está Jambe para Olivé, hoy que recupera Rafa Luz, balón para Rafa Luz, canastra de Rafa Luz, recuperación de Rafa Luz, canastra de Rafa Luz, para poñer máis 13 arriba Bluesense Monbus. Además, esta extra de motivación é increíble a canastra, metendo para baixo con unha intensidade. Además que lle ven moi ben este tipo de xogador, que xogue ben para que ganen a súa confianza e tamén gañe a confianza do seu adestrador. Hai falta persoal precisamente aí de Rafa Luz, o tratar de sair do bloqueo de Kuzmic. Salva Maldonado que busca solucións no banco. Isto non funciona. Volve optar agora por Kuzmic e Gaffney. Como xogadores interiores. 8 rebotes leva Juventud por 17 Bluesense Monbus.
Moi ben aí. Albert Olivé, a esta axuda de Maisley. Olivé acaba tirando con Hamel. Falta en ataque. Estaba agardando Robbie Hamel. A que a defensa está ben, tremendo. De libro, moi ben, 2 contra 1, rápidamente axuda ao lado contrario, ponse a perfecto, moi ben, recuperaba a luz, xa estaba pechado, moi ben a defensa de... Non é que deixe que non funcione ben o outro equipo, é que tamén hai que contar coa defensa de Obradoiro, non os deixa funcionar. Hoxe o banco Ventura entrou Quesada. Sigue buscando solucións no banco. Sigue buscando alternativas. Salva Maldonado. Maisley. Balón para Diguar. Atención aos cortes. Baixo aro. Entrou Buford en Bluesens Monbus. Aí está o bloqueo de Hamel. Rafa Luz por detrás. A tripla de Hamel. O lanzamento non acaba entrando, pero aí vai outro rebote ofensivo de Bluesens Monbus. Colleu no Diguar. Tocou no indico colexiado Quesada. E o balón será para o conxunto galego. Que moi ben tamén ofensiva, porque os tiros que fallan xa estaba o rebote, xa tiña o rebote ofensivo. Solta a man dereita, Mani Quesada. Balón para Bluesens Monbus. Ahora van a ter un problema añadido, que a defensa de Quesada sobre o seu par, que llega... Mira liberado Hamel, a tripla que boa de Hamel. Agora non entra, toca Maisley Kuzmic. Balón para Fiat Juventud. Albert Olivé. Apenas 5 minutos. Se dicía que unha mágoa porque moi ben xogado un pase extra para un tiro liberado que fallou, que se ponía unha diferencia de 16 puntos que era moi importante. Axuda antes longa de Maisley a piques de recuperar. Moveron agora ben entre os pivotes. Asistencia de Kuzmic, falta persoal de Hamel. Aí meteu Yaman a Gaffney. Aí está o xogo entre pivotes. Sí, pero eso é importante, facerse duros aí na defensa, que non consigan canastas doadas, que lles coste moito, oye, que vayan ao tiro libre. A verdade é que é unha concentración extra por unha moi boa defensa. Na liña de persoal, Tony Gaffney. O primeiro de Gaffney, xogador que acredita un 63% desde a liña de persoal. E un 20% desde a liña de 3 puntos. Sí, non ten unhas moi boas porcentaxes, pero un xogador que lle dá moito xogo. Xa dicíamos ao principio que defensivamente é un xogador importante, sempre o foi na súa carreira. Sí, que ademais están a utilizar, pode xogar de 3 grande, pode xogar de 4. Mira Maisley subindo bola, a presión de Olivé sobre Rafa Luz. Balón para Diguar con problemas, aí está Rafa Luz, pide Maisley, a suspensión de Luz, lanzamento liberado, canastra de Rafa Luz. Moi ben lido, moi ben xogado, que pensaba. Está Rafa Luz enchufadísimo, Está metido, como todos moi concentrado. Mira o bloqueo frontal, balón de Olivé para Gaffney, falta persoal de Maisley. Agora sí que sacaron vantaxe desa situación de bloqueo. E a xogada que desemboca na primeira falta persoal de Salah Maisley. Sí, pero están a chegar a todos os sitios, non consiguen falta, ten que ir ao tiro libre. Quere dicir que eso na mente dos xogadores en ofensiva o teñen moi claro, que saben que non van a conseguir canastas doadas e que a defensa de Obra está moi duro na súa defensa, pechando moi ben o seu aro. Baixa diferenza, Tony Gaffney, máis 12 Bluesens Monbus. En Málaga, Unicaja 27, Cajasol 25. E en Madrid, Estudiantes 26, Barcelona Rigal 20. O segundo de Gaffney acaba dentro tamén. 24-35. Buford. Balón de Buford, Hamel. Subindo a bola Rafa Luz. Vamos ver que indican os colexiados. Están mirando, creo que outra vez cara ao cronómetro. Si hai problemas de novo co reloxo. Aí teñen que axustar. Observen como van desgranando os segundos no reloxo que temos en pantalla. Bueno, a 6:46 non se vai poñer, eso seguro. Eu creo que unha cuestión de 2 segundos terán que axustalo. En 4. Imos ver. Todo isto sucede con menos de 5 minutos, con máis 11 para Bluesens Monbus. E agora sí, 4:51. Moverá o conxunto galego. Moveu Diguar, balón para Rafa Luz. Maisley, Buford, Rafa Luz. Tratando de sair Diguar, balón para Rafa Luz, o bloqueo de Hamel, a tripla de Rafa Luz, a pelota que non entra, e estaba Hamel no rebote, tocou Maisley, balón para Olivé. Polo Chan e Jambe. Sube bola rápido Albert Olivé. Olivé para Quesada, a tripla que boa de Quesada, esa non entra, rebote para Maisley. Maisley para Rafa Luz. Sí, quizás un tiro moi precipitado, xogan moi rápido. Primeira opción que teñen non a pensan, En o momento que non tes unha porcentaxe interesante. Mira, Diguar para Hamel, está pisando o lanzamento de Hamel. Serán 2 puntos. Estaba pisando Robbie Hamel.
4 puntos para Hamel. Que é unha ventaxa extra para o Obradoiro que xoguen tan rápido e que non metan, non? Porque lle dá a opción de salir en transición, correr e manter o ritmo do partido. Hai na defensa do bloqueo frontal. Falta persoal de Salah Maisley segunda. E o que me chama a atención son eses 19 rebotes de Blue Saints Monbus por 10 de Juventud. Eso sí que non agardaba unha vantaxe tan clara e tan cómoda nese aspecto. Están a conseguir 8 ofensivos. Claro, aí está a diferencia, porque están a cargar moitísimo, tanto Diguar como Pumprala, como son xogadores aleiros grandes como Hamel, que cargan moito rebote, cargan o rebote de fora para dentro, o cual é moi complicado poder defender e bloquear. Segundo tiro libre para Albert Oliver. 25-37. Unicaja 30, Cajasol 25 y Estudiantes 26, Barça 22. Entró uno partido de nuevo Andrés Rodríguez. 2 minutos de Rafa Luz. E cambian tamén a... Y entra Kendall tamén por Maisley, sí. 2 faltas, o banco Maisley. Volve Livon Kendall. Andrés Rodríguez marca a xogada, dedo arriba. Lembren 4 asistencias hasta el momento para Andrés. Balón para Kendall. Diguar, Andrés, o corte para Buford. Buford con Ehambe, ahí está Buford, va a forzar. Buford, o lanzamiento, acaba dentro. Anotó William Buford, canastra de Buford. Moi ben lido, paso, dividir, doblar, protexe co corpo, non era doada canastra, moi ben rematada. Balón para Gaffney. Gaffney, Ehambe, defendido por Buford. 6 Oliver. Ofrece aí o bloqueo Kuzmic, continúa Oliver, balón de Oliver para o lanzamento de Gaffney, esa non entra, rebote para Kendall. Sube bola Livon Kendall. É interesantísima a rotación defensiva no lado contrario cando defende 2 contra 1. Habría que verlo para explicarlo, porque está moi ben feita, moi ben preparada, moi ben adestrada, e que lle está a crear moitísimos atrancos a Juventud. Balón de Andrés, o lanzamento de Diguar, non entra, rebote para Oliver. 3 arriba Blue Saints Monbus. Sube bola Oliver, vai forzar aí ante Buford, deixa para Quesada. Quesada con Diguar, a finta de Quesada, a man de Kendall, intimida Kendall, toca Hamel, balón para Diguar. Andrés Rodríguez. Moi ben na súa na penetración. Mira onde está Moncho, un paso dentro da cancha marcando a xogada. Andrés Rodríguez. Menos de 2 minutos 40 segundos. E aí falta persoal de Ehambe. Curioso deste Moses Ehambe, xogador que foi campeón da Liga de Desarrollo cos Iowa Energy, como dicía, pasou por Orense, pero que pouca xente sabe é que no ano 2009 fichou por Oklahoma City Thunder, porque Oklahoma aquel verán fichara un rapaz congoleño que se chamaba Ibaka, e como Ibaka non se enteraba moito do inglés e do que lle estaban contando, necesitaban alguén que falase o seu dialecto do Congo. E o único xogador que coñecía en Estados Unidos que estivera xogando, que coñecera o baloncesto, a dinámica americana, e que soubera o lingala, que era o dialecto que falaba Ibaka no Congo, era este Ehambe. Así que Oklahoma City Thunder, que confiaba nese rapaz chamado Ibaka, fichou ese verán a Ehambe para facilitar a adaptación de Serge Ibaka. É moi típico nos americanos, non son nada tontos, non teñen un pelo de tontos e sempre queren que este... Vamos, contentos que estén metidos no seu equipo e sobre todo que teña xente ao lado que poda charlar e poder falar. Sí, señor. Un xogador ademais, bueno, increíblemente religioso. Seu pai era pastor e el sempre di que todo o que fai é para a gracia de Deus. Moses Ehambe. Un triplista, un tirador, un xogador forte. Como forte tamén é a progresión de Rafa Luz. A ela facía antes mención. Que diferenza entre os últimos 4 ou 5 partidos e ese Rafa Luz titibeante do principio de temporada, Manel, A verdade que sí, a súa progresión é interesante non só por equipo, sino para el mesmo e tamén para o seu adestrador, porque tiña moita confianza neste xogador. Bueno, pois quedan 2:40, balón de Andrés. Kendall. Andrés, volveu Corey Fisher. Aí está Kendall. Kendall buscando movimento, a porta atrás de Diguar. Aí pasos. Pasos de Diguar, balón para Fiat Juventud. 2:32 pro intermedio. Unicaja 34, Cajasol 27 y Estudiantes 32, Barça 24. Está ganando por 8 Estudiantes. Balón de Quesada. Con el Diguar, o bloqueo de Gaffney. Ahí está Quesada. Cambia la defensa Blue Saints Monbus. O balón para Kuzmic, escapouselle. Balón pro conxunto galego. Pero que estamos a decir moi ben, penetración que vai en ventaxe, a primeira axuda e a segunda axuda que tapa o pivo do lado contrario do equipo de Juventud. E aí volve Corbacho, aplaudido desde a bancada. Nos estamos a fazer a retransmisión desde Santiago, pero eses aplausos o que nos din e que debe haber unha nutrida representación de Blue Saints Monbus na bancada.
Volve Corbacho, lembra en 14 puntos, 4 triplas no primeiro cuarto. Andrés Rodríguez. 2 minutos 13 segundos. Andrés, balón para Kendall. Kendall, asistencia de Kendall. Hamel, vale. Vale a canasta de Hamel. Falta personal de Kuzmic. Que ben xogado, que ben entre pivots, moi ben a finta. A verdade é que a un nivel... Mira como ven desde outro lado. Aí gaña vantaxe. Solta man Kuzmic. E adicional para Robbie Hamel. Moi ben, que trata de axudar o seu par. Vai ás costas, moi ben doblan e moi ben a finta, porque sabe que vai vir por detrás para intentar taponar. Bueno, pois 15 puntos arriba de novo Blue Saints Monbus. Máxima diferenza do partido pros homes de Moncho Fernández. Están controlando perfectamente o choque, levando o ritmo que máis lle convén. Blue Saints Monbus, bueno, en ataque encontrando con facilidade as súas posibilidades. Se a eso apoyamos a defensa que vemos resaltando desde o principio, pois así está o marcador. Ademais están a cargar moi ben, moito rebote ofensivo con os fallos que teñen, moi ben sobre todo a defensa e correndo cando os deixan, que moitas veces porque a súa defensa é grandísima e produce moitos problemas e atrancos na ofensiva de Juventud. Bueno, pois de momento, como dicíamos, está gañando Blue Saints Monbus o parcial neste segundo cuarto de 11-17. En 11 puntos está Peña, en 15 quedou no primeiro cuarto. 26 puntos en todo o partido. Eso foi o que anotou Juventud, un equipo que na casa, bueno, pois xa non é a primeira vez que nos deleita con 60 e tantos puntos nunha primeira parte. Un equipo que xoga un ritmo altísimo e un equipo de rachas, hai que ter moito cuidado. Non se debe confiar en ningún momento Blue Saints Monbus, porque en canto engancha unha desas xeiras son capaces de facer un estropicio en 5 minutos. Tira moi rápido, xoga moi rápido, dinámico, e o que decíamos, se ten unha porcentaxe un pouco interesante, creache moitos problemas na defensa. Aí está Tony Gaffney. Ata o momento 8 puntos para Gaffney, unha asistencia e ningún rebote. Aí vai co adicional Robbie Hamel. 2-0-8. Aí está Hamel, o lanzamento, convierte Hamel, máxima renda agora, máis 16. Que non ia pensar coa dificultade que tiña o partido que a estas alturas esteamos falando dun 26-42. Aí falta persoal de Hamel e haberá adicional. Anotou Barrera, vale a canastra de Barrera. Sí. Muy ben falta lido. persoal de Hamel, segunda. Moi ben lido, recorta no bloqueo. Vindo do lado contrario e ten que axudar, neste caso fai falla o xogador de Abraham. Aí está Barrera, anotando Barrera e festexando o seu primeiro contrato profesional con Juventud con este partido. Move de fondo Blue Saints Monbus, atención a presión na subida de bola de Juventud. Kendall, Andrés, cruza cancha Andrés Rodríguez, marca a xogada, balón para Kendall. Kendall emparellado con Sabané, Corbacho para Andrés. 12 segundos de posesión, aí está Buford, a tripla que boa, balón que non entra, quedouse curto, rebotea Sabané. Mete velocidade Corey Fisher. Andrés, axuda de Kendall, aí está o 2 para 2, defende ben Obradoiro, e Jambe, o lanzamento de Gaffney, tripla de Gaffney. Agora sí, Tony Gaffney, quinta tripla do partido para Fiat Juventud. A posibilidade dun tempo morto non viña moi mal. 32-42, parcial de 6-0 da Peña. Balón para Corbacho, Hamel, piques de recuperar Juventud. Andrés, ollo que reacciona Olímpico de Badalona, lanzamento de Andrés, rebote longo para Ejambe. Corey Fisher, Ejambe, a tripla que boa, tripla de Ejambe. Xa lles comentábamos que este é un equipo de rachas, hai que parar esta como sexa. Parcial de 9-0 para Juventud, tripla de Ejambe, tripla de Tony Gaffney, un 2+1, e aí está de novo Juventud meténdose no partido, Manel. Que era perigoso xa na primeira tripla. Eu pensei que Moncho aí xa pediría tempo morto, sobre todo para parar un pouco o ritmo da anotación, o ritmo de xogo que neste momento está moi tolo, que beneficia moitísimo a Juventud. Bueno, pois problemas, fíxense, levaba 11 puntos en 8 minutos deste cuarto Fiat Juventud, en apenas, 50 segundos, un minuto, acaba de anotar 9. Estaban 26, ademais unha diferencia de 16, e pasaron a 8 en 3 ataques. É o que teñen, que son un equipo realmente meteórico, en canto collen ese ritmo e ese punto de lanzamento que son capaces de coller, son un equipo realmente temible. Pero moi irregular, é tan temible como irregular. Se ademais lleva moito cando se a campo aberto o xogo, beneficia moitísimo a Juventud e perxudica moito o
O Obradoiro ten que ter moito control de partido, moito senso e estar a xugar como está a xugar, incidindo xogo interior, ataques longos e buscando as ventaxas en ofensiva. Aí veamos o colexiado principal, Antonio Conde, o cordobés, dicíndolle o banco de Blues Monbus que xa está. E vemos tamén a desesperación de Moncho, que sabía que a cousa estaba controlada e agora menos. Salva Maldonado falando con Vicente Bultó, e isto que se vai reanudar. Mellorou sensiblemente en un minuto a faciana do técnico do Juventud. Pasar de 16 a 8 puntos non é o mesmo. Andrés Rodríguez, a subíos no Olímpico de Badalona para Blues Monbus. Aí está Andrés. Andrés, o corte de Corbacho. O bloqueo de Kendall, balón para Corbacho. A tripla que boa de Corbacho. A pelota que non entra, rebote para Sabané. Festexa a Peña ese erro de Corbacho e hai falta de Andrés. Falta persoal de Andrés Rodríguez, segunda. Eu creo, neste caso, que non era unha boa opción ese tiro de Alberto. Tiene que xogar un poquinho máis logo e tratar de buscar dentro para crear ese tipo de ventaxa, que teñan que axudar e logo poder equilibrar sacando o balón fora. Pero bueno. Está en bonus Blues Monbus, haberá tiros para Cory Fisher. Berros de Peña no Olímpico de Badalona. Foise o banco con dúas faltas Andrés, non se quere arriscar. Moncho Fernández a unha terceira do seu base titular nestes 40 segundos que lle quedan ao cuarto. Sí, que Juventud ademais ten claro, no momento que recupera balóns como tiros, xogan moi ben en movimento dinámico, un contra un en movimento, fai moi ben Fisher. Ademais teñen o añadido que están en bonus o Obradoiro e crea ese problema, que se non controlan van a buscar ou tentan buscar directos ao aro para ir ao tiro libre. Sí, señor, o ritmo de partido dos últimos minutos e o que quere Juventud, que ademais está arranxando a estadística dos rebotes. Balón de Rafa Luz. Recibe Corbacho. Corbacho a presión ahí de Barrera. O bloqueo de Kendall. Vaya a haber falta de Sabané. Falta de Sabané. Aí na acción de Kendall. Tamén hai que ter en conta que subiu un peldaño tamén a defensa de Juventud. Están a apretar moitísimo máis ao xogador con balón. Os xogadores sin balón están moi ben, moi intenso, tratando de defender por diante. Está a crear neste momento os atrancos tamén na ofensiva. Momento complicado do partido. E a quen recorre Moncho Fernández. Pois aí están Andrés, Corbacho. Non, sentou a Corbacho agora. Están Andrés, Kendall e Oriol. Tres da Bellagarda, non? Destes que levan 3 anos en Blues Monbus e mellorando cada ano que pasa. Lanzamento de Oriol. Anota Oriol Junyen. 37-43. A 6 puntos Fiat Juventud. Move de fondo conxunto catalán. Balón para Cory Fisher. Tratando de presionar esa subida de bola Blues Monbus. No partido Corbacho. Sí, cambio táctico ahora en la defensa. Imagínome que... A ver... sea unha zona de asustes, imagínome. Últimos segundos. Apenas 10 segundos. Ahí está Cory Fisher forzando a Buford. Cory Fisher. Fisher contra todos. Acaba sacando Fisher. Barrera. O lanzamento de Gaffney. Medo en caída. Non tocar Inferro. Balón para Rafa Luz e acaba. Este segundo cuarto. Non vale. Non vai valer esa canastra de Rafa Luz. Eu creo. Imos ver. A ver que foi exactamente que foi o que indicaron os colexiados. Había problemas de novo co reloxo. Xa viron vostedes que non estaba desgranando ben o tempo. Ese reloxo da mesa non está ben. Segue dando problemas. E a ver que indican os colexiados. Se lle dan posesión a Blues Monbus. A ver que pasa. É que además mete unha. Sí. A ver que pasa. Porque estaba, xa viron vostedes, baixando a conta do reloxo de xeito irregular. Mesmo subía e baixaba por momentos. E van lle dar un segundo con 6. Desespérase Moncho Fernández porque, claro, se queda un segundo con 6. Esa canastra de Rafa estaba en tempo. É unha cosa extrañísima, non? Sí, non a dan boa. No, danlle balón a banda. Un segundo, 7 décimas. Un segundo, 7 décimas. Ese o que ten Blues Monbus sacando desde aí está complicado. Balón para Rafa Luz. Corbacho, lanzamento de Corbacho e acaba. Bueno, pois acaba esta primeira metade con 37-43 máis 6 para Blues Monbus. Se non lo din, Manel, antes do partido asinamos. Se non lo din hai 5 minutos, dicimos que nin tolos, claro. Non, a verdade é que estivo moi ben, está moi ben o Obradoiro no seu xogo. A mágoa os últimos momentos, os últimos minutos deste segundo cuarto, que foi moito arriba a Peña e fixo un parcial de 9-0, creo que pasou de 16 puntos a 8. Aí a diferencia ahora que está un pouquinho máis asustado. Pois mira, fíxate, foi un parcial de 12-2 o que encaixou Blues Monbus nos últimos 3 minutos.
De novo, señoras e señores, con todos vostedes en directo, imaxes do Olímpico de Badalona. Aquí se está xogando o baloncesto galego a súa presenza nunha edición da Copa do Rei. Prácticamente hai 20 anos que non se dá unha cousa como esta en Galicia. Está nas mans de Bluesense Monbus, que de momento está cumplindo. Unha lástima porque o tiña moito máis preto, se non chega a ser por esa reacción nos últimos 3 minutos do segundo cuarto. Parcial de 12-2 para Fiat Juventud, parcial que deixa agora mesmo o electrónico en 37-43. Isto vai comezar, dicía, en principio parecía que a cousa estaba na man de Bluesense Monbus, pero con estes 3 minutos finais, Manel, está claro que vai haber que sufrir ata o final, Sí, bueno, nadie creía que iba a ser un partido doado. Sabíamos que era complicado na cancha do Juventud. É moi complicado gañar. De feito, dous equipos só da Liga gañaron neste campo. E vai ser un partido como que está a ser, moi igualado. O que pasa que a posta en escena de Obradoiro foi perfecta. A defensa está a un grandísimo nivel. A mágoa os últimos minutos, que a campo aberto o xogo do Juventud é importantísimo. E o parcial de 12-2 que iguala moito o marcador. Sí, señor, anotaron nesta primeira metade que, bueno, en liñas xerais foi brillante de Bluesense Monbus. Non temos que deixarnos enganar por eses 3 minutos finais. O caso é que anotaron, 8 xogadores do conxunto galego, 14 puntos para Corbacho, 22 rebotes do cadro de Moncho Fernández por 14 de Fiat Juventud. En Juventud destacou Gaffney con 11 puntos. E bueno, de momento os bases están controlados e o marcador 37-43. Un segundos, que isto vai arrancar. Despoxándose do chándal os xogadores de Bluesense Monbus, tamén os de Juventud, este terceiro cuarto que vai comezar. Atención ao resultado que se está dando en Madrid. Estudiantes 55, Barcelona 33, 22 arriba Cefa Estudiantes e Unicaja 40, Cajasol 37. Tal como están os marcadores agora mesmo, Bluesense Monbus xogaría a Copa. Comezou o terceiro cuarto, Corey Fisher para Juventud. Balón para Gaffney, sube arriba Ehambe, o bloqueo de Sabané, Fisher. Ahí está Fisher, bloquea Sabané, ahí está bloqueo frontal, Fisher, asistencia Fisher, canastra de Sabané, haberá adicional, meteu a man Livon Kendall. Primeira falta persoal deste terceiro cuarto, Kendall. E bueno, non comeza moi ben a cousa con ese bloqueo central tan sabido, tan manido e que tamén vanexa Juventud e que lle acaba de dar este 2+1. Sí, quizás hai un pouquiño de despiste do xogador do lado contrario. Pumprela que non axudou a segunda defensa, a segunda axuda que non chegou a tempo. Así quedou a faciana de Moncho Fernández despois desa xogada, ese 2-2 arriba que acabou con ese 2+1. Balón de Andrés, Oriol subindo bola, presiona Sabané, deixa para Andrés Rodríguez, 15 segundos de posesión. Presiona Corey Fisher, indique que haya Corbacho que veña. Ahí está Corbacho defendido por Barrera, mete para Kendall. Kendall vai postear aí a Gaffney e saca ya falta a Tony Gaffney. Se ben xogado agora por parte de Obradoiro. Ademais botaba a faltar un poquinho que tocara o rol de Kendall. Ten que xogar moitas máis bolas, ten que xogar moito máis un contra un co seu par, porque lle vai dar máis satisfacción ao seu equipo. Hai 5 ou 6 centímetros de diferenza a favor de Livon Kendall. Foi a primeira falta persoal de Gaffney. Recibe Corbacho. Ollo que Bluesense Monbus se tirou 19 triplas no primeiro tempo. Andrés acaba sacando para Kendall. E vai outra tripla, esa non entra no salto. Outro rebote ofensivo para Pumprala. Onde colleu ese balón Pavel Pumprala. Kendall, de novo Pumprala. Aí está Pumprala forzando a Gaffney. Gaffney que é un tipo moi rápido. Aí está, buscaba un pase picado complicado para Kendall. Quedarán 13 segundos. Dicía que Bluesense Monbus tirou 19 triplas no primeiro tempo e a súa media por partido é de 20, Sí, delas de Corbacho. É un dato revelador, bueno, que lle dan ten a facilidade que lle dan esos tiros. Mira, aí está Corbacho con Barrera, saca para Oriol o lanzamento de Oriol, non quere, rebote para Barrera. Non, decía que a mellor que lle dan ese tipo de oportunidade porque non está a ter unha grande porcentaxe ou mellor que a defensa. O roubo de Andrés, o aliú para Kendall, demasiado alto, acabaron os dous escangallados polo chan. Aí está Corey Fisher, balón de Fisher, Sabané. Aproveita Juventud para poñerse un. Anotou Sabané 5 puntos neste terceiro cuarto pro pivote de Juventud. Agora hai concentrarse un pouquiño no xogo, non dar ese tipo de opción de que o equipo corra, o equipo contrario. Momento delicado, Ten que motivarse. Mira Andrés, a presión de Gaffney, balón de Kendall, meteu por aí a zapatilla Sabané.
Non, tamén é certo que Juventud está a apretar moitísimo na súa defensa. Froito desa ventaxa, non? Que se reduxo moitísimo e que están máis preto de... Oye, Manel, 27 arriba no terceiro cuarto Estudiantes sobre o Barça, ¿eh? Increíble. 60-33. Andrés. Balón de Andrés. A emoción está aquí en Badalona. Co Blues Monbus. Balón de Corbacho. Corbacho con barrera. O lanzamento de Corbacho. Non, ese rebote, pum, para la puido haber falta de Jambe. Balón para o congoleño. Jambe con Corey Fisher, o lanzamento de Corey Fisher. Non, vaya tripla de Corey Fisher. Acabulle golpeando na testa Alberto Corbacho. Dialoga Moncho con Andrés Rodríguez e a xogada que van facer. Es Adamán por diante da Faciana. Balón para Corbacho. Corbacho con Kendall. Ollo con Fisher. Ahí está Oriol. Oriol. Hai falta persoal. No magua, pero a verdade é que boa moi ben lido pola súa banda e ben vertical o aro. Segunda falta persoal de Tony Gaffney. Momento importante tamén para que homes da veteraría de Oriol Junyen dean un pase ao frente e rescaten agora mesmo o barco de Blues Monbus. Sí, ten que basearse outra vez na súa boa defensa e logo marcar o ritmo do partido. Xugar todo o longo que poidan e a partir de aí, se consiguen algún tipo de opción de saída en contra ou en transición, poder xugar como estaba no primeiro cuarto e que a posta en esta foi perfecta, ten que continuar por ese tipo de xogo. Anotou os dos lanzamentos libres Oriol Junyen. 42-45. 7-40 para chegar ao último cuarto. Balón para Gaffney. Gaffney. Por aí sube Jambe. Aí está a xogada de pizarra de Juventud con toda a intención do mundo. Subía Jambe. Metíase Sabané. Acabóse escapando esa pelota a Sabané. Aí despistouse Oriol. Menos mal que recuperou a tempo. Estaban pendentes todo do primeiro bloqueo de Sabané para Jambe. Subo porta atrás, gañou as costas e, bueno, menos mal que perdeu o balón. Andrés Rodríguez. 42-45. Andrés, balón para Corbacho. Corbacho para Andrés. Por lo medio Corey Fisher. Andrés, uy, que non está mirando Corbacho. Balón para Barrera. Barrera para Gaffney. Chegou Kendall, non deu. Canastra de Tony Gaffney. Se fue un error grande. Vamos, Andrés, ahí está reacción de Moncho. Vamos, Andrés. Andrés para Corbacho. Andrés para Kendall. Tratando de hacerse sitio. Pumprala, recibe Pumprala. Llegó el Jambe y hay falta. Falta de Sabané. Sí, pero cuidado que ahora a Juventud está moi metido no encontro. Están a chegar a todos os sitios. Están facéndose fortes no seu aro. Están marcando unha defensa moi dura. Pues vendo aí a repetición. Teño a miñas dúbidas, de esa falta. Protestaba Sabané. Y un momento, como decíamos, delicado. Está medrando Juventud. De que atopou vías de solución na súa ofensiva, ainda que ten problemas en posicional, pero sabe que no momento que corre pode xugar en un xogo moi dinámico a campo aberto que lle pode facer moito dano ao Obradoiro. É o momento agora de baixar o ritmo, de volver o que dicíamos ao principio, non? A tratar de meter o partido nese xogo de posesións, menos posesións, máis longas, eso que máis lle interesa a Blues Monbus, non? Sí, porque no momento que pode xugar o seu tipo de defensa, o seu xogo, é que lle dá ademais posibilidade de xugar moito máis en transición e de correr, que é curioso. Mira, Fisher, a piques de perder Fisher. 13 segundos de posesión, o bloqueo de Sabané. E hai P de Kendall. Moi boa defensa, pero tamén a tipo de solución que buscaba, que non é doada, de tratar de meterse entre os dos defensores e que lle dá moita complicación ao equipo en defensa, porque no momento que supera a primeira liña defensiva ten moita solución. Hai falta persoal de novo de Oriol, sí, de Oriol. Oriol Junyen, primeira falta persoal de Oriol. Está encontrando en ataque estático unhas vías de chegada e unhas solucións Juventud que na primeira parte lle gustara moitísimo. Aí con Sabané, sobre todo neste terceiro cuarto, está facéndolle dano a defensa de Blues Monbus. Anotou Sitafa Sabané. Sí, na continuación deste bloqueo que antes viña moi ben a segunda e terceira axuda, agora ten máis dúbidas o Obradoiro e chega bastante retrasado e tarde este tipo de axuda. Segundo tiro libre para Sabané. Anota tamén Sabané. 46-47. Ahí estamos. Abonados ao sufrimento. Pavel Pumprala para Oriol. Andrés Rodríguez. 6,5.
Andrés defendido por Fischer, pide bloqueo de Pumprala, pide dentro Pumprala, balón de Kendall, aí pede Gaffney. Estaba ben xogado aí, ben movido, buscando a opción Pumprala, no poste baixo con Coejambe. O movimento despois da continuación para postear, tratar de postear de Pumprala. Unicaja 45, Cajasol 43, mediado terceiro cuarto. Oriol para Andrés, Andrés para Kendall, está liberado Pumprala y hay falta de Oriol en ataque. Ataque de Oriol, segunda de Oriol Junyen. Ahí está. Acción con Ejambe. Está en movimento. Tratando de liberar aí no seu empeño a Pumprala. A falta sobre Moses Ejambe. Volve Salah Meisley. A ver se temos un Meisley revulsivo das últimas jornadas. Ejambe. Meisley emparellase con Sabané. Ahí pide Fischer. Fischer fronte a Andrés. Mete a man Andrés. Falta de Andrés. Terceira, ¿eh? Sí. Terceira falta persoal de Andrés Rodríguez. Como cambiou o partido. Na primeira parte parecía que a Blues Montbus lle saía todo e a Juventud nada, e agora parece ao revés. Sí, parece que están un pouquiño, non quero decir, un pouquiño fora de partido. Sí, porque ahora atopan vías de solución moi doadas. Sí. Falta de Corbacho agora. E a defensa de Obradoiro está chegando tarde e propicia as faltas persoais e as canastas máis doadas de Juventud. A falta de Alberto Corbacho. Primeira falta persoal para Corbacho. Vaise a liña de persoal Barrera. E que ademais a perda esta... Vamos a decir un pouco de... Perdón, Ventura, dicía Barrera. De concentración fai que o Juventud vaya arriba. Claro, que progrese no seu xogo, que as vías defensivas den un paso adiante, apreten moitísimo máis nas liñas de pase e cree moitísimos máis problemas a Obradoiro en ofensiva. Anotou o segundo Ventura. Ponse por diante Fiat Juventud. Desde o primeiro cuarto non acontecía isto. Quedan 6 minutos para que conclúa este terceiro. En cancha Rafa Luz, pois o banco con 3 faltas Andrés, balón para Meisley, tratou de anticipar Sabané, falta de Sabané. Terceira falta de Sabané. Importante esta falta porque estaba sendo e está sendo un xogador importante neste terceiro cuarto para a Juventud. É importante tamén que podan ler ese tipo de situación. Está a defender Sabané, un xogador moitísimo máis alto que el, tiña que buscar situacións máis preto do aro para Meisley para crearlle moito máis problema a Sabané. Terceira para Sabané, moveu Corbacho para Rafa Luz. Aí ven de novo Salah Meisley. Por alá sae Pumprala. Pumprala para Rafa Luz. O bloqueo para o lanzamento de Corbacho. E ve a tripla, non quere, rebote para Gaffney. Agora non queren entrar. Corey Fischer. Fischer, axuda de Kendall. Fischer fronte a Rafa Luz. Falta de Rafa Luz. Outra falta que lle saca os bases de Blues Montbus Fischer. Está xogando como moito máis, é un xogador que soba moitísimo o balón e agora está a crear problemas na súa defensa. Este Corey Fischer nunha liga deberán chegar a anotar 105 puntos nun partido, con unha xeira de 25 de 28 en triplas. Que ademais son máis problemático que a falla de casi 6 minutos están en bonus. Falla o primeiro tiro libre. Segundo tiro libre para Corey Fischer. En ofensiva ahora o Obradoiro ten moitísimos problemas. Están moito a abusar moito do tiro exterior, xogando moito exterior. Están a esquecer os seus xogadores interiores que teñen que ter un protagonismo máis importante neste encontro. Balón para Meisley. Xogando con Meisley e Kendall por dentro Blues Montbus. Luz para Corbacho. Corbacho para Meisley. Meisley aí facendo malabarismos. Meisley fronte a Sabané, Meisley, o lanzamento de Meisley, o rebote, canastra de Meisley. Anotou Salah Meisley. É unha opción moi importante que teñen que machacar, porque Sabané, o defensor, é moito máis pequeno. E a dicir eu que aí tiña unha boa opción Blues Montbus e que había que engancharse a Meisley. Acaba de cometer a terceira Salah Meisley. Bueno, tampouco dá sensación, ¿eh? Da sensación de que Fischer se está caendo e bota a man cara a Meisley. Bueno, buscando un apoyo, ¿eh? Sí. Moi dubidosa esta falla, pero bueno, que llevas a hacer? Vai o banco Sabané con 3 faltas. Na liña de persoal Corey Fischer. Anota Fischer. Que era Maldonado, leu sí. Mete a Kuzmic para tratar de emparellalo con Meisley. 2-14, 2-17. Exactamente. Segundo tiro libre para Fischer. Anota Corey Fischer. 51-49. Estudiantes 72, Barça 43. Estudiantes vai gañar o partido.
Se Blues Monbus quere estar, non pode agardar tropezo de ninguén. Ten que gañar aquí. A estas alturas parece claro. Balón de Pumprala para Kendall. Kendall defendido por Gaffney. 7 segundos, balón para Corbacho. O bloqueo de Kendall, continúa Corbacho, a tripla de Corbacho. Non, o salto de Kendall. E hai falta de Kuzmic. Enganchou uno por detrás, indica o colexiado de fondo. Falta de Kuzmic. E que ahora Primeira. a lectura é que o Obradoiro ten moitos atrancos en ofensiva. Defensivamente chegan un poquinho máis tarde, o cual quere decir que están un pouquinho peor, e Juventud está marcando o ritmo do encontro. Pero que sí me chama a atención, me segue chamando a atención, que sabendo que de fora están tendo problemas, teñen unha xeira de 5 de 22 en triplas. Estamos facendo, bueno, está facendo Blues Monbus un 20% aproximadamente. Seguen tirando de fora e seguen desbotando a opción de Kendall Maisley dentro. Están a ter pouco protagonismo. Neste caso, pois Kendall é un xogador que tiña que recibir moitísimos máis balóns, a partir de aí buscar estas ventaxas que che pode dar que se pechen as defensas e podas ter tiro exterior e non ao rever. Empezar de fora tirando moitísimos tiros de triplas con unha porcentaxe moi baixa. Balón para Corey Fisher, aí rompendo a Rafa Luz. Fisher, tapón de Kendall. Balón rexeitado para Gaffney, a tripla de Gaffney, canastra de Gaffney. Tantas triplas está anotando Juventud nesas segundas opcións. Que ademais vende unha moi boa defensa, un taponado, pero que non pillan o rebote defensivo, despiste xeral e que convirten unha tripla que mira Kendall trataba de deixar para Maisley, ao final a man de Kuzmic, balón para Juventud. Desespera aí Moncho con Kendall. E hai falta persoal. Veremos si de Rafa Luz. Eu creo que de Luz ou de Kendall, a ver a quen lle cae o final. Si é de Luz. Ya pita, pero eu creo que de Si é de Luz é a terceira. Volve Pere Tomás, vai ao banco e Jambe. Bo traballo defensivo de Jambe. Tiros libres para Corey Fisher. Ademais é un xogador listo, que neste momento que ve que está en bonus o equipo contrario, trata de forzar moitísimo un contra un. É un xogador moi rápido, moi difícil de parar, además. Un moi bon primer paso, un cambio de ritmo interesantísimo e que saca moita ventaxe, e se non lle fan falta personal para ir ao tiro libre. Anotou Corey Fisher, 56-51. Buscando a máxima diferenza do partido Fiat Juventud na súa prol. Rafa Luz, o bloqueo de Maisley, a man de Kuzmic. 15 segundos de posesión para Blues Monbus. Por aí ven Pumprala mete para Kendall. Agora sí buscando máis dentro Blues Monbus. Kendall con Gaffney. Aí está Kendall. Hai falta de Gaffney que o estaba tratando de botar fora. Falta de Tony Gaffney. Segunda de Gaffney. 16 puntos leva Gaffney. No, é interesante que... Oye, 8 asistencias Fisher, ¿eh? Atención a Fisher, 13 puntos, 8 asistencias. Está metido un partido, ahora é un xogador perigoso. Se non o defendes ben, vai xugar e vai facer xugar a seu equipo. Na liña de persoal, Livon Kendall. En bonus, Fiat Juventud. O primeiro de Kendall dentro. E tamén unha boa noticia que este xogador reciba balóns e que vaya moito tiro libre. O cual quere dicir que está a recibir protagonismo e que lle pode crear moitos problemas a seu marcador. 7 puntos Livon Kendall. O segundo de Kendall, anota Kendall. 7 puntos, 8 agora, 5 rebotes, 1 asistencia para Livon e 3 tapóns. Anda xa por riba dos 10 de valoración, pero agardamos algo máis de Livon. Balón de Gaffney para Fisher. Fisher, cruza campo, Fiat Juventud. Movendo Pere Tomás de nuevo para Corey Fisher. 3 arriba, Fiat Juventud. Gaffney, Fisher, Pere Tomás. Entrou en cancha Hamel. Fisher fronte a Diguar. Aí está o lanzamento de 3 de Fisher. Canastra de Fisher. Flotou no Diguar na súa defensa. Castigou Corey Fisher. Estaba moi separado na súa defensa porque sabe que vai moi ben para dentro, dalle distancia, pero é un xogador tamén moi explosivo que arma moi rápido. O que lle faltaba a Blues Monbus. Na primeira parte secou a Corey Fisher, neste terceiro cuarto está desatado o base do Bronx. Aí está a penetración de Rafa Luz, trata de doblar para Maisley entre 3 non pode. Acaba perdendo outra bola a Blues Monbus. Sube Ventura, ábrese Gaffney para tripla. Comeza con Fisher fronte a Luz, Fisher acaba sacando y hay pasos, yo creo que hay pasos de Tony Gaffney. Balón para Blues Monbus, sí, como indica Manuel Sánchez, donoso comentarista, menos mal.
Pero ¿qué está pasando aí? Xa ven aí a conversa entre Moncho Fernández e Gonzalo Rodríguez. Un dos problemas é que a Juventud deu ese paso adiante na súa defensa de anticipar liña de pase, apretar moitísimo arriba, deixando menos espacios. Embargantes, Obradoiro deu un paso atrás. Están a recibir moi doado os seus xogadores exteriores e están a xogar moito un contra un. Non apretan o que apretaban nos primeiros cuartos e dai o problema que teñen defensivamente. A mí, vamos, hai unha cousa que me está preocupando nos últimos minutos personalmente, ¿no? Que así como na primeira parte e en momentos dese tercer cuarto sí que seguía vendo ese punto de calma para buscar na ofensiva a mellor opción, en moitos momentos deste terceiro cuarto estou xa vendo un punto de aceleración. Dame esa sensación, Sí, no. É unha cousa, é un apunte persoal. Sí, é certo. O caso, por exemplo, esta repetición desta xugada, ¿no? Un erro de aí de base de Obradoiro que lle dá unha canasta moi doada. A verdade é que no momento que se achega no marcador equipo contrario, pues mentalmente medo non vas ter, pero sí que che empeza a pesar, empezan a recorrer algún tipo de fantasmas, non? Ou a ver, bueno, o que antes non tiñan claro na idea da Copa na cabeza. Un pouco de presa, como falta de calma, de saber ter ese punto de cautela no xogo para acabar atopando a solución aos problemas na ofensiva. Bueno, queda moitísimo tempo, Sí, pero a verdade é que sí, que lle fai falla que collan o seu ritmo de xogo e que estean a xogar como nos primeiros cuartos. 2:42, 6 arriba Fiat Juventud. Balón para Pumprala. Pumprala, ahí está tripla de Hamel, canastra de Robbie Hamel. Canastra de Hamel, 10 puntos para Hamel. Qué bodía que para que Hamel demostre que ese xogador estrela que se presumía ao principio da temporada. No, cuidado que está a facer un partido grande, está a defender ben, momentos. Mira, os problemas de Fischer, balón para Kuzmic, Fischer. Bueno, uy, tocó una Pumprala. Indica o colexiado de fondo. Indica Antonio Conde que tocou ese balón que rozou coa puntiña dos dedos Pavel Pumprala. Xa comer aí na súa penetración Core Fischer. Pero cuidado que esta defensa sí que é intensa, esperemos que non convertan porque está a defender moi... Mira, saque de fondo e hai falta persoal de Diguar. Falta de Diguar ou de Hamel. Hai nación de Ventura. Ese que é unha mágoa porque... A ver. Sí, de Diguar, eu creo que de Diguar. Bueno, ou de Hamel arriba. Non sei a quen lla pitan. Diguar, sí. Falta persoal de Diguar. E a primeira de Ben Diguar. Liña de persoal. Ventura, o primeiro lanzamento, esa mecánica tan particular de Ventura, acaba dentro. Segundo tiro libre para Ventura, 73% de acerto esta campaña. Acaba dentro tamén o segundo, Albert Ventura. 61-55, raspando os 2 minutos, lo que queda este terceiro cuarto. Maisley para Pumprala, Rafa Luz. Bloquea Diguar, aí sai Hamel, busca tripla Hamel, a tripla que boa de Hamel, agora non entra, rebote longo para Corey Fischer, piques de recuperar Diguar, problemas para Fischer, tiene un pé en cada campo, aí Ventura, Pere Tomás, Corey Fischer, menos de 2 minutos, balón dentro para Kuzmic, ten 3 faltas, aí Salah Maisley, canastra de Kuzmic, ben traballada por parte de Kuzmic. Muy ben, momento de Costas. 8 arriba Fiat Juventud, máxima diferencia do partido pros de Salva Maldonado. Diguar, Rafa Luz, balón para Hamel. Hamel, observen dentro aí a Maisley, a Pumprala. Hamel de novo para Rafa Luz, man a testa. Vai arriba Maisley, Rafa Luz, saca para Hamel, aí vai outra tripla. Sí! Agora sí, canastra de Robbie Hamel. Por certo, anterior deron ya de 2, estaba pisando. E esta eu creo que sí, tripla de Robbie Hamel. Un xogador que se abre moitísimo nos bloqueos e continuacións, que ten moi bon tiro de fora, está a crear problemas tamén a xogar bolas complicadas en momentos decisivos. Balón de Ventura, resposta de Gaffney. Bueno. Tripla de Gaffney. Atención a Gaffney, 3 de 4. Un xogador que anda no 20% esta campaña, está tendo día fronte a Blues Monbus. Non é que o balón vai moi baixiño, sí. Parece que non vai chegar, pero a verdade é que está a ter unha porcentaxe grande. Balón para Pumprala, aí posteando a Pere Tomás, trata de sacar a falta. Hai falta, sí. Hai falta de Gaffney na axuda. Importante tamén. Sería a terceira de Tony Gaffney. Observen aí. Tira Sochan e aí na man dereita de Gaffney, eu creo que onde está a falta. Sí, é a falta clara de Gaffney. E a terceira na liña de persoal Pavel Pumprala.
Es importante también que se vayan cargando Gaffney, Fischer de faltas. Como es importante en Fiat Juventud. Anota primeiro Pavel Pumprala. Aquí cada punto vale seu peso en euro. Sí, ahora todo que sexa sumar é importantísimo. Non só en forma de puntos, sino tamén... Oye, 36 arriba no último cuarto Estudiantes co Barça. Lembre que con 47, que parecía increíble rocambolesco, queda fora o Barça, ¿eh? Bueno, podría quedar fora o Barça se gaña... Estará a xogar o primeiro equipo. Sí, están xogando con todos. Porque a ventaxe... No caso de que gañe Blues Monbus, si Estudiantes se gaña por 47, o Barça quedaría fora o Barça da Copa. Pero claro, ten que gañar Blues Monbus e por 47 Estudiantes. Con cuidado que vai camiño de... Cuidado, sí, que parecía increíble, pero mira. Balón de Ventura, balón para Kuzmic con Salah que intimida, rebote para Kuzmic, falta de Hamel na axuda. Falta persoal de Robbie Hamel, terceira, tiros libres para Kuzmic. En outro partido, Unicaja 58, Cajasol 56, xa no último cuarto. Anota agora o Barça 80-54 a 36. O lanzamento de Kuzmic, anota Kuzmic. Está a crear problemas, un home moi grande, con moita envergadura, está indo moito ao rebote ofensivo e conseguindo moitísimas segundas opcións. Anota o segundo Kuzmic. 68-59. Sube bola Rafa Luz. Balón de Rafa Luz para Maisley. Diguar. Rafa Luz. Diante del Corey Fischer. O movimiento de Corbacho. Pegado a él siempre Ventura. Hamel mira para Corbacho. Maisley. Hoyo que quedan 5 segundos. Se ve a tripla de Corbacho. Uf. Sacó una da chisteira. Ese Coello vale 3 puntos. Vale máis. Corbachazo importante en un momento delicadísimo. Tripla de Corbacho. Y a ver si esa xogada serve aí de estímulo, de reacción para Blues Monbus. Está tocado neste terceiro cuarto. O que fan 3 minutos, Manel, eses 3 minutos do último período. Pero tampouco é para desmerecer, pero Juventud é un paso adiante neste caso. Pero a verdade é que esta canastra, esta tripla... Con Kuzmic diante, con esa man, tripla de 7 metros e medio, impresionante. Está ben o termo ese de corbachazo. A verdade é que... 62-68. Bueno, pois é o momento da verdade. A piques de arrancar xa o último cuarto. Blues Monbus con Rafa Luz, con Corbacho, con Diguar, con Kendall. E a ver se vemos rapidamente quen é o quinto protagonista do conxunto galego. Vemos Albert Olivé nas ringleiras de Fiat Juventud. Balón para Diguar e Hamel, o quinto protagonista dos galegos. Balón para Rafa Luz, bloquea Kendall. Balón para Kendall na continuación, suspensión de Kendall, canastra de Livon Kendall. Importantísimo. Ya se votaba en falta algunha acción para Kendall. Moi ben, ademais moi ben rematada esta opción de 2x2, abríndose un tiro convertido que fai moi ben que a diferencia sexa menor e comenzar deste xeito. Parcial de 31-19 no terceiro cuarto para Juventud. Recibe Gaffney, frontal Kendall. Zay Olivé. Marcaba aí con Corbacho, o bloqueo de Kuzmic. Cambian os bloqueos Blues Monbus. O lanzamento de 3 de Pere Tomás que non. Toca ese balón Albert Olivé e Jambe. Hai que ir por el o Chan. Aí está Diguar. Bueno. Balón para Fiat Juventud. Quiso a capitán fuera. Que toca. Que vista. O campo atrás, eu non sei moi ben que pitou aí. Parece que indicou que pisara liña de banda. Bueno, o que é importante que este a 4 puntos de diferencia. Parece que están máis metidos. Saliron, como dice o adestrador, 0-0, 10 minutos para xogar. Moito que xogar. A verdade é que depende moito da súa defensa. A ver se é moitísimo máis intensa que no terceiro cuarto. No anterior cuarto, e dai pode impoñer o seu ritmo de xogo. Balón de Olivé. Olivé para Kuzmic. Con el Hamel. Olivé. Pere Tomás. Gaffney. A defensa agresiva de Kendall. Hay forza Gaffney. Hay falta de Hamel. Estaba tan pegado Hamel, tan pegado Kendall, que a primeira finta de Gaffney a la foi Kendall. É que non é doado defendelo, porque está a tirar con unha grande porcentaxe, teste que pegar a eles. De pegas é un xogador que xoga moi ben con balón ao chan, un xogador grande, aleiro, pero que penetra moi ben. Anota o primeiro Tony Gaffney. 20 puntos para Gaffney.
está a xogar un bo partido e a crearlle moitos problemas a súa parexa defensiva. É o partido no que máis puntos anotou Gaffney esta temporada. Ata o momento a súa mellor marca era de 17. Con este se eleva 21 fronte a Blue Saints Monbus. Presiona tras tiro libre con Querido. Fiat Juventud. Rafa Luz. 8.52, 8.50. Vamos, sobra. Hai que gañar o partido que está gañando Estudiantes. Balón para Kendall, o lanzamento de Kendall. Agora non. Falla un tiro dado Kendall, rebotea Gaffney. Hai que gañar o partido para estar na Copa. Albert Olivé. Olivé, o 2 para 1. Balón para Gaffney con Hamel. Mete dentro, aí buscando a Pere Tomás. Vai postear a Corbacho, está atento na axuda Kendall. Aí está Kendall con Pere Tomás. Chega Kuzmic e anota Kuzmic. Sí, que recibiu a axuda ao lado contrario, pero non recibiu a segunda axuda Kuzmic. Tiña que estar un xogador diante del que non podera deixar ir a opción de rebote ofensivo. Balón de Kendall para Rafa Luz. Mete a man Kuzmic. 14 segundos de posesión. Man a testa. Sube Kendall, pro bloqueo. Balón para Hamel. Hamel ahí contra Gaffney. Hamel toca Gaffney. Llega Kuzmic. Falta de Kuzmic. Segunda falta persoal de Kuzmic. Esto non funciona. Non hai maneira. Aí a faciana de Moncho. A falta de Gaffney, eu creo antes, ¿no? Aí vendo a repetición. Creo que ya pitaron a Kuzmic. Sí, pitaron ya Kuzmic, pero a falta era de Gaffney. Y era unha falta importante porque era cuarta de Gaffney, ¿eh? Como era esta unha opción, pues falta na tripla, con cual ten 3 tiros libres Corbacho. Y a oportunidade de Corbacho de meter a Blue Saints Monbus de novo a 5 puntos. Importantes, claro que sí. Bueno, importante todo a estas alturas, tal como está o partido. Con 8 minutos por diante, con 8 abaixo. Con esta sensación de que non acaba de funcionar Blue Saints Monbus. Como que comezara o partido, 16 arriba estaba Blue Saints Monbus, sí, acabando o segundo cuarto, increíble, ¿eh? Está un poquinho máis espeso, pero tamén porque Juventud está a apretar moitísimo máis. Pero bueno, empezaron ben este cuarto, están nunha dinámica interesante. Só falta que asusten un poquinho na súa defensa, que faga cometer moito máis erros a Juventud. Bueno, Barça baixa a diferenza a 26 diante de Estudiantes. Balón para Olivé, aí está o 3 para 1, recupera. ¡Oh, qué lástima ese balón de Hamel! A presión aí de Blue Saints Monbus e qué mala sorte. Interesante, moi ben a intensidade, moi ben a defensa e casi recuperaron unha opción de ataque. 72-67. Aí tratando de volver meterse con actitude, con intensidade, con loita, con sacrificio no partido Blue Saints Monbus. Balón de Pere Tomás para Olivé. Marcha de Hamel, continúa Olivé. Olivé asiste para Kuzmic, canasta. Arriscou Blue Saints Monbus e aí estivo a canasta. Asistencia de Olivé para baixo Kuzmic. 74-67. Andrés. Kendall. Balón para Corbacho, para Diguar. Atención a corta agora de Corbacho. Diguar. Aí vai de novo Corbacho. Balón para Corbacho, perseguido por Pere Tomás. Lanzamento de 3 de Corbacho, non entra. Rebote para Hamel. Hamel, esa tampouco. Chega Kendall. Acabou barrendo ese balón Kendall. Kendall, 24 máis de posesión Blue Saints Monbus. Andrés Rodríguez, menos de 7,5. Bloquea Hamel. Ahí está Andrés. Andrés forza Olivé. Andrés ante Kuzmic. A presencia intimidadora de Sedus 14. Balón para Albert Olivé. Non está a xogar un bo partido Andrés. Non o ten moi claro e xera moitas dúbidas no seu equipo e non está dirixindo o ben que outras veces está a dirixir. Cambio no primeiro período, cando dicíamos que levaba 4 asistencias no primeiro e cuarto e como funcionaba Blue Saints Monbus. As voltas que dá isto. Ocorre que o último que se ve o que queda na retina, sí, dos espectadores é que o que está a suceder o máis preto, máis... Prácticamente os mesmos minutos ata o momento, Rafa Luz e Andrés Rodríguez. E aí vemos aí esa subida de bola con problemas para Albert Olivé, pero ao final, claro, acaban castigando o intento de Blue Saints Monbus. Ten que sair Kendall por detrás. Todas as vantaxes son para Kuzmic. E está Pere Tomás con Corbacho, axuda de Kendall e de novo Kuzmic. Sí, que chegou tarde aí, axuda Hamel, sí, a segunda axuda chega tarde. Fíxate. A que resbalou, claro, por iso chega tarde. Esvara, sí. Se esvara o seu defensor no lado contra o que tiña que facer a segunda axuda, non chega. Manel, ti como adestrador, quedan 7 minutos, 74-67.
eres adestrador de Blues Monbus. Que se lle pode dicir agora mesmo aos xogadores? Imagino, Por onde tirarías ti? Primeiro, tranquilidade, ritmo de xogo, se pode. E, dende logo, a partir da súa defensa. O mellor un cambio de defensa, a defensa esta que ten na defensa de axustes, Zoal, a ver como poden interpretar, como pode asustar o equipo contrario. A partir de aí, a verdade, incidir un poquinho máis, que teña moito balón máis en posesión Kendall, e a partir de aí se remata as ventaxas, e non tanto tiro de fora. Creo que está a ler, están a facer moitísimos tiros, neste caso Corbacho está a apretar moitísimo nesas opcións, en lugar de xogar un poquinho máis interior, que circule un poquinho máis o balón de lado forte a lado débil. A partir de aí un contra un, e sobre todo a partir da defensa dura, intensa, e dar un paso adiante e xerar moitos máis problemas na ofensiva de Juventud. O que está claro que non pode pasar por un partido encaixando 31 puntos Blues Monbus, como aconteceu no terceiro cuarto. Balón para Albert Olivé. O bloqueo de Sabané. Olivé que queda aí con Hamel. Cambia sempre Blues Monbus arriba. Aí está Olivé, o reverso, canastra ante Hamel. Aproveitou a súa maior mobilidade Albert Olivé. Anotou Olivé. Está a converter con moita máis facilidades. Claro. Andrés bloquea a Kendall, balón para Kendall con el Sabané. Busca o movimento de Corbacho, hai falta de Jambe. Pegadiño sempre o seu para Alberto Corbacho, falta de Jambe. E a terceira de Moses e Jambe. E están Gonzalo e Moncho dándolle voltas aí buscando solucións a este atasco de Bluesens. Con preocupación. Diguar bloquea Hamel. Kendall para Andrés. Pide de nuevo Kendall, balón para Hamel. Oye, que quedan 4 segundos, hay que mirar aro. Corbacho para Andrés, hay que tirar a Andrés, o lanzamiento de Andrés. Bueno. Balón para Fiat Juventud. Están a xogar moitísimo por fora, moitísimos espacios, en lugar de xogar un poquinho máis interior, tratar de buscar un contra un interior para ver se xera algún tipo de axuda ao lado contrario, poder entón sacar o balón fora, a partir de aí xogar. Están xogando ao revés, moitísimo exterior, de fora para dentro, e Juventud está moi fresco, moi ben, defendendo un contra un, creándolle ese tipo de problema que dá que estea moi espeso no seu ataque obradoiro. Bueno, pois de momento seguimos mirando o partido con moita preocupación. Lembrolles a todos vostedes, non é por ser malagoreiro, que hai 3 temporadas tamén Blues Monbus chegou á final da primeira volta con opcións de Copa, daquela xogara fronte a Estudiantes en Madrid, e bueno, acabara perdendo, creo que por 24 puntos, se non me falla a memoria, clasificar as Estudiantes para a Copa e aí escaparase ya Blues Monbus. Unha pena hoxe que chegou a gañar por 16 puntos no segundo cuarto, que o bordou durante prácticamente toda a primeira metade, e está vendo con sufrimento como Juventud e está gañando a partida neste segundo período. Esta esa canasta de Olivé, ese bonito reverso ante Hamel, 76-67, 9 arriba. A diferenza aínda é recurtable e inxugable, pero hai que poñerse e confiar en que non volva a entrar Juventud nunhas desas xeiras, desas rachas máxicas que teñen, que parece que lles entra todo. Queda moitísimo partido, pero a verdade é que Juventud está a notar con moita máis facilidade, o Obradoiro está a defender moitísimo peor. Acabou o partido en Madrid, Estudiantes 88, Barça 66, máis 22 para Estudiantes. Quero dicir isto, que se non gaña Blues Monbus, queda fora da Copa, entrará Estudiantes. Olivé, balón para Gaffney. Gaffney ahí forzando a Kendall. O lanzamiento de Gaffney. O rebote. De nuevo para Pere Tomás. Rebote ofensivo para Fiat Juventud. Comeza a xogado conxunto de Maldonado. Balón cara a Gaffney. O lanzamiento de Gaffney. Vaya. Increíble de Gaffney. 4 de 5. 80% de efectividade hoxe. Está a lembrar o primeiro cuarto do Obradoiro, pero ao revés. Está a xogar ahora con moita máis facilidade. Mira. Bueno, está increíble de Corbacho. Aí está outro corbachazo destes. Pero que claro, que costa un mundo meter unha canasta. Claro, está moi individualizado o xogo, non é tanto colectivo, de logo que atrás está moito máis brando o Obradoiro. El Jambe, Olivé, con el Andrés Rodríguez. Piden a continuación ahí Sabané, balón para Gaffney, outra tripla. Ay, Gaffney. Está xogando totalmente liberado aí na liña de 6.75. Gaffney, 5 de 6. Segue enchufando Gaffney. Foi un erro de Hamel, non sabía si ir para atrás, quedarse, afastouse do seu defensor no momento que dixas. Ademais, hoxe que está a ter unha porcentaxe increíble, pois pasa o que pasa, está a converter 2 triplas seguidas. Bueno, que increíble de Gaffney.
Insisto, un home que eleva un 20% desde 6,75 esta temporada. Non hai maneira. Balón para Diguar, aí está a resposta de Diguar, canastra de Diguar. Aí respondendo a esa última tripla de Tony Gaffney. Sí, importante, además que 5 minutos. Que a diferencia está... Vamos, que quedan 5 minutos, está 10. Hai que creer no espírito deste Blues Saints Monbus. Bolochang e Hambe, na súa marcase Diguar. Balón para Sabané, vamos, que posible. Ainda se pode estar na Copa. Hai 20 anos prácticamente que non vemos un equipo galego. O lanzamento de Hambe non, salta Sabané, balón para Kendall. Manexa a Andrés Rodríguez. 4:30. Ahí está Andrés. Necesita puntos, se necesita sobre todo defensa Blues Saints Monbus. Ahí está tripla de Corbacho. Bueno, tiró desde 7 metros o medio y rebote para Gaffney. Conduce Albert Olivé. Acelera Olivé, pide en otro lado Pere Tomás, tratando ahí de meter dentro a Corbacho. Observen a loita entre Pere Tomás y Corbacho arriba. Ahí está presión de Hamel, balón para Gaffney. Gaffney frente a Corbacho, pierde a pelota. Recupera Blues Saints Monbus, ahí está Diguar. Diguar encara a Olivé, acaba sacando para Andrés. Andrés que pinta, piden pasos desde o banco de Juventud. Balón para Hamel, la tripla que boa. O balón que non entra, toca Sabané ante Kendall, rebote para Juventud. Acaban de entrar esos lanzamientos. É que Andrés parece que non está no encontro. Tivo medo de unha tripa de convertir aí. A lectura anterior de Corbacho quizás un pouco acelerado. Un poquinho de calma, de paciencia. E a partir de aí, bueno, de xugar tamén. Non é un momento para medos. Claro que non. Despois de 16 partidos non se pode ter medo. Faltando 5 minutos. Lanzamento de Hambe non entra. Ollo que poder. Falta aí en ataque de Pere Tomás. Tirou con Corbacho. Rebote ofensivo e canastra de Pere Tomás. 8 rebotes ofensivos no partido para Juventud, 14 para Blues Saints Monbus. 12 arriba, máxima diferencia da Peña. Balón para Andrés Rodríguez. O bloqueo de Kendall. Ahí está Andrés, penetra Andrés, forza a Olivé, acaba comiéndose ese balón Andrés. Tony Gaffney, de Lucio Gaffney, ahí está Gaffney contra todos. Saca falta de Diguar, haberá tiros libres para Tony Gaffney. Está se metendo o partido Manel no terreo do imposible. No, está se metendo no terreo de Juventud. Busca ese tipo de xogo a campo aberto. Andrés que está un pouco despistado, está fora un pouco de partido anterior que non tirou, ahora penetra contra 3 xogadores. Falta fluidez e movimento do balón dun lado a outro en ataque e defensivamente están a crear e ter moitos máis erros, deixando a xente moi con tiros máis liberados. Aí veamos esa última defensa de Albert Olivé. Na penetración de Andrés, tiros libres para Gaffney, que xa se move nos 27 puntos. Vaya o seu primeiro tiro desde a liña de persoal Gaffney. Estaba inmaculado. 6 de 7 agora. 27 puntos, 4 rebotes, unha asistencia. Anota o segundo para deixar a súa conta en 28. 22 leva Corbacho. Vai ao banco nunha pechada, no medio dunha pechada ovación Tony Gaffney. Probablemente o seu mellor partido da temporada. Bo partido, xugando por fora con unha grande porcentaxe, xugando rebote, defendendo, creando moitos problemas á obra. Por certo, este Tony Gaffney disputou unha final da NBA. Estivo na de 2009, na que xogou Celtics fronte a Lakers, que gañou Lakers cunha gran actuación de Gasol. El xogaba nos Celtics, bueno, formaba parte da rotación. Estivo aí por un par de meses en Celtics. Balón para Albert Olivé. Luego pasó, bueno, por Alemania. Estuvo también, bueno, pues en Israel, en fin. No, que non é un paquete, non é un calceira. Balón para Albert Olivé. Sabané, Llobet, canastra. Gustándose Juventud. 87-72, 15 arriba. Está a ler moi ben o partido, está no seu terreo e agora crealle moitas dúbidas. Andrés para Kendall, Kendall con Sabané, saca Kendall, balón para Hamel, la finta de Hamel, está pisando, Hamel, canastra de 2. Pisaba Robbie Hamel, protesta todo, salva Maldonado. 74 puntos Blues Saints Monbus. Llobet. Que ahora está a xestionar moi ben a diferencia, está sonando longo, buscando a ventaxa. Pere Tomás para Olivé, y ante del Diguar. O bloqueo de Sabané. Hay falta de Kendall. Terceira de Livon Kendall. 10 puntos, 7 rebotes para Kendall. Marca xogada Juventud, dedo arriba de Albert Olivé. A un 50 y 13 arriba. Buscamos un imposible. Ahí está Corey Fisher de nuevo en el partido. Balón de Fisher, Llobet.
Xogando agora con Olivé e con Fischer, dous bases. O lanzamento de Pere Tomás, a pelota que non quere, rebote para Hamel. Mete a man Olivé. Andrés Rodríguez. Vamos ver un ataque rápido, a ver si hai posibilidades aínda de seguir soñando. Golpea unas costas de Llobet, ahí está, tripla de Hamel. Tripla de Hamel. Tripla de Hamel, a 10. Seguimos soñando. Está imposible, pero hay que seguir creyendo. ¡Ay, qué falta, qué pena! Falta de Andrés Rodríguez. Cuarta de Andrés. E dan a apretar en todo o campo. Saben que queda pouquiño tempo, que a diferencia ainda é grande, pero queda moito partido. Deronlle de 2, por certo, esa última canastra a Hamel. Indicaron os colexiados que estaba pisando. Así que son 11 os puntos de renda que ten Fiat Juventud. Queda pouco tempo, a diferencia grande, xestiona moi ben. Fíxate, Unicaja 70, Cajasol 81. Gañou Cajasol en Málaga. Albert Olivé, a presión de Blues Monbus. Apenas un minuto, Corey Fischer. Ahí va a romper a Kendall. Fischer tírase contra Diguar, acaba regalando para Andrés. Andrés que mira para outro lado, Corbacho preparado e vai a tripla de Andrés. Quédase curta, toca no ferro. E a piques aí desnafrarse. Ventura na tentativa de rebote. Non está a ter un bo día Andrés. Non está tendo un último cuarto. Eu creo que dos piores últimos cuartos que... Bueno, dos piores cuartos que lle levo vistos en moito tempo. Sí, non o ten moi claro. Balón para Hamel. Hamel, a piques de cometer pasos. Acaba anotando Hamel. Canasta de 2 de Hamel e haber adicional. Bueno, cuidado que é importante. Aí está Llobet. Que mala sorte. É a terceira canastra que mete Hamel pisando. Y hay cambio. Volve Gaffney. Vai a crear problemas nestos os tres últimos ataques de Obradoiro convertidos por Hamel. Sí, volve Gaffney para tratar aí de frear a Robbie Hamel. Foi ao banco Llobet. E aí está no adicional Robbie Hamel. O lanzamento de Hamel, anota 16 puntos para Hamel. 8 puntos, queda moito. Vamos a ver esa presión. Gaffney, balón para Albert Olivé. Vende por detrás Diguar, ahí está ese 2 contra 1. Balón de Olivé, circula, balón para Sabané. Sabané con Hamel, vamos Hamel. Sabané que levanta, boa defensa de Hamel. Balón para Corbacho. Vamos Bluesens. Ahí está Andrés que forza, Andrés que saca. Tripla de Diguar, que boa. Tripla de Diguar. Tripla de Ben Diguar para poner a Bluesens a 5 puntos. A 5 puntos Ponce Bluesens. Muy bien jugado. Bufa Moncho Fernández. Quedan 44 segundos. 5 puntos. Bueno, hay que defender, eso está claro. Y luego buscar una tripla rápida y a ver qué pasa. Ainda que parece que queda moi pouquiño tempo, queda moitísimo tempo en básquet. Queda para moitas opcións. Veremos que tipo de interpretación ahora o ataque de ofensiva de Juventud. Veremos a defensa de Obradoiro, que pasa por tratar de recuperar este balón, ou que en caso de que se produza un tiro de Juventud, crear os máximos problemas posibles para que a fallen e poder ter un ataque en ofensiva. E todo pasa por que ese ataque convertilo, evidentemente. Sí. Seguindo coas adiviñas, o normal é que saian con Olivé e con Corey Fischer, xoguen a unha posesión longa. Van tratar de... E que arrisque o Blues Monbus nunha recuperación. Aí vai estar. Se anota a Juventud, a cousa vai estar xa moi complicada. E se non, pois a ver se dá para un ataque rápido. E se é de 3 mellor, claro. Imagínome que tratará de xogar con Fischer. Que force Fischer e que busque faltas. Para ir ao tiro libre ou dar unha posibilidade de asistencia, recibir unha axuda. Pero desde logo que vai a tratar de alongar todo o que poida no tempo este ataque. Bueno, 44 segundos quedan de partido, 5 puntos. Queremos seguir soñando. A victoria leva a Copa, a derrota deixa fora e mete a Estudiantes. Está complicado, pero creemos en Bluesens Monbus. Ahí está Gaffney, sea Olivé. Falta un punto de agresividad de esa defensa. Albert Olivé, a defensa de Hamel. Ahí comienza Olivé a mirar, balón para Gaffney. Gaffney, ahí está 2 para 1. Olivé, a defensa de Hamel, sen faltas, ahí está Olivé. Pasos de Olivé, balón para Bluesens Monbus, 25-6. Eso é importante, o principal, conseguir balón sin que se convirtan, sin que se metan canastra. A partir de aí, ahora pasa que... Gastou 19 segundos. Fiat Juventud, aí está Andrés. Agora queda o segundo capítulo, hai que anotar. Aí está Andrés, lástima de 2+1. Haberá tiros libres para Andrés Rodríguez. Falta de Corey Fischer. 19-4. Se anotas 2, Andrés, pon o partido a 3. É dicir,
a tiro dunha tripla. Partida xadrez en 19 segundos de moito que xogar. Partido nun puño, partido en vilo. Vilo tennos a todos. Os de Blues Monbus, e como estarán en Estudiantes agora mesmo. Aí está Faciana de Moncho, Faciana de enfado, que o di todo. O partido estaba no peto, 16 arriba no segundo cuarto. Anota Andrés a 3. Imos por esa defensa, aí está Ventura, balón para Albert Olivé. No. Hai falta de Corbacho. A liña de persoal Oribe. Vamos ver rápidamente, se lles dicía que en liña Xerais o cuarto mellor equipo da Liga. Fiat Juventudes da liña de persoal un 82% e Olive acredita un 92%. Sí, non é un bo... No, é como Corbacho, un seguro de vida, Non é un bo amigo do tiro libre. 3 arriba Fiat Juventud. Anota o primeiro Albert Olive a 4. Eso obliga a dúas xogadas de ataque a Blues Monbus. Sí, un ataque rápido que vale de 2 o mesmo que de 3 e logo a partir de aí falta continuada esperar o erro do equipo contrario. Anota o segundo Albert Olive. Volve a situar o partido en 5. 17-1. O de fondo Andrés Rodríguez. Balón de Andrés. Kendall para Andrés. Sube bola rápida Andrés. Recibe Hamel para Andrés. Busca opción Andrés. Hay que tirar balón para Diguar. O lanzamiento de 3 de Diguar. Tripla de Diguar. Vai morrer matando Blues Monbus. 89-87, 6 segundos, 4 décimas. Hai que facer unha falta rápida, sí. A ver, a 2, A 2 hai que facer unha falta rápida. E hai tempo morto, 6 segundos, 4 décimas. Bueno, vendo a estadística, se lles dicía 82% Juventud desde a liña de persoal, Olive un 92, Gafni un 63, aínda que hoxe está que o mete todo. Logo por aí, bueno, pues encontramos a Fischer nun 84, agora Sabané un 76 e o outro que anda por aí é Pere Tomás que un 83. Son todas porcentaxes altísimas. É igual, o que reciba lle teñen que facer falta porque senón non ten tempo posible para poder recuperar. O que non sei se Obradoiro ten a posibilidade de pedir un tempo morto para atacar en campo de Juventud. Non sei sería interesante, claro, con 6 segundos. Que non sei moi ben se rematou os tempos mortos e ten esa posibilidade. Sería interesante, claro que sí, con 6 segundos. Bueno, importantísimo. Unha falta rápida que non corra nada o tempo. E logo que na liña de persoal Juventud a lo menos falle un 2-2 tiros que vai ter. Que deixe o partido a 3 ou 2, se falle os 2. E con 6 segundos, posesión para Blues Monbus para buscar unha tripla que lle dea, bueno, pues a prórroga o partido. Ou unha de dúas que lle poida dar, chegado o caso, se falla os 2 tiros libres Juventud, pois a posibilidade de prórroga. Mellor, a posibilidade de recuperar o balón sin cometer falta. Sí, bueno, eso ya sería postos a pedir. Esto sería, vamos. Bueno, pero é outra posibilidade que poda acontecer. 6-4, 89-87. Ahí está o movimento de Ventura, recupera Andrés e hai falta. Hai falta de Sabané ou falta de Andrés? No. A ver, espera, que Andrés cree que falta de Sabané e a ver que pitan. Pero si recuperou ben o balón. A ver que están pitando, aí está Ventura, anticípase Andrés perfectamente. ¿Y qué pasa ahí? ¿Pero qué pasa? Claro, balón para Obradoiro. Claro, o balón de Blues Monbus. Sí. Claro que sí. A ver, ahí están dialogando Antonio Conde, o principal, e David Soto. Ese balón ten que ser para Blues Monbus. Sí, balón para Obradoiro. Sí, señor. Lo que están pidiendo son, si hay tiros, o si esto de Kendall pedía 2 tiros, o que pasa que, bueno... No, recuperou o balón, eu creo que o pitaron mal o tal, pero o balón é de... É de Blues, sí. 5 segundos, 7 décimas. Tira Semán, a testa, salva Maldonado. Pero bueno. O que decíamos... Que hay que seguir soñando, claro que sí. Desde aí saca Blues Monbus, quedan 5-7. Non tiña xa tempo de posibilidade de máis tempos Andrés. Chama Hamel. Unha de 2, lévanos a prórroga. Unha de 3, métenos na Copa. Vale, de 2, Ahí está, Galicia buscando un representante na Copa despois de case 20 anos. Mira, Maisley ali no banco que non sabe que pasa, está lle preguntando a Gonzalo Rodríguez. Vaya, menudo desconcerto están creando os colexiados neste momento crucial do partido. Pero que no, clarísima que recupera Andrés, non hai ningún tipo de dúbida. O que pasa que non sei se pitaron, se escapou a pitada, se alguén pitou. Balón para Andrés Rodríguez. Diante del Corey Fischer, 5-7. Andrés, balón para Kendall. Kendall para Andrés. Un ataque rápido. Ahí está Andrés. Andrés que forza. Andrés no entra y acaba. Vai a acabar. Acaba con esa acción de Andrés Rodríguez.
Acaba con esa acción de Andrés Rodríguez, escapa, selló partido y acopa a Blue Sails Monbus con esa penetración de Andrés. Trató aí de buscar a falta, de sacar a bandexa, foi a opción que buscaba a prórroga, non entrou e quedará fora da Copa Blue Sails Monbus.